Boas tardes a todos e a todas. Vamos a dar comezo ao pleno do mes de setembro, co primer punto, que é o expediente 2685/2020, que é proposta de Alcaldía de toma de coñecemento e interposición de recurso de casación da sentencia número 331/2021. E por parte do Goberno lle deixo a defensa a Mariano Abalo, concelleiro de Facenda. Bueno, boa tarde. Isto simplemente é unha continuación do que xa se aprobou no seu día en pleno, que era a defensa da ordenanza do Concello diante das reclamacións da UTE, e pediuse un informe aos servicios jurídicos respecto da viabilidade do recurso de casación. Enténdese que, efectivamente, hai base legal suficiente, que supoño que se admitiría de seu informe, como para continuar o proceso, que ademais isto nos permitiría poder aplicando, mentras tanto, a ordenanza en vigor, porque, do contrario, incluso se corre o risco de ter que aplicar a ordenanza do ano 14, poñamos por caso, non? Entón, eu creo que isto ten todas as garantías legais a efectos do que se informa no escrito dos servicios jurídicos, e, polo tanto, inda que é unha cuestión de mero trámite, de mera continuación do que se acordou en pleno, a Alcaldía entende que conta con as maiores garantías, pois traerla aquí ao pleno para a participación de todos os grupos, nada máis. Abrimos ronda de intervencións por parte do Avante. Moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, previamente queremos facer un par de preguntas ao respecto desta moción. A primeira sería o prazo para a presentación das sentencias, a que non, bueno, se estamos aínda en prazo ou non, dada a entrada da propia notificación no Concello, e tamén sobre o custo, se hai unha valoración xa feita do custo sobre a interposición do recurso de casación sobre a demanda. Bueno, do mesmo xeito que da vez anterior votamos a favor na defensa desta ordenanza, neste punto, bueno, mantemos o noso posicionamento a favor da casación, visto o informe presentado polo equipo xurídico do Concello de Cangas, mas fora deso sí que nos gustaría ter constancia ou estar coa seguridade de que estamos en prazo, e se se sabe a día de hoxe xa, ou un pouco se pode facer unha estimación do custo que pode ter eso para o Concello. Do mesmo xeito de tamén ir vendo ou sabendo como vamos a proceder no futuro no caso de que a sentencia que non se nos admita o recurso de casación, ou como sigamos para adiante, cales tamén van a ser os seguintes pasos ao respecto. Por agora nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, bueno, dende o BNG, como xa fixemos no comezo deste proceso, pois votaremos a favor tamén da interposición deste recurso, agardando a que se solucione favorablemente para o Concello. Turno de palabra para o PSOE. Eu, como dixen na comisión, sigo a estela do que di Tomás. Eu preguntei do tema do recurso, dos plazos e demais, nadie me contestou, ibanme a contestar, non me contestaron. O do custe non se sabe nada. Isto é ir outra vez a aventura como fomos no anterior, lo perdemos en casación, nos meten unha multa e seguimos, suma e sigue. Nós, polo tanto, vámonos a abster en este tema. Turno de palabra para o PP. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, o que trae aquí o concelleiro de Facenda, bueno, a alcaldía, perdón, é un recurso de casación en base á capacidade que dá a sentencia de poder presentalo o informe técnico. Nos, analizando todo o procedimento, xa no informe da aprobación inicial do mes de outubro do 2019, atopámonos de que o propio interventor advirte que as modificacións de tarifas ao Concello pode estar na obriga de indemnizar o concesionario. Se era unha advertencia que había aí.
desestimáronse en pleno no mes de xaneiro as alegacións da empresa. A empresa foi ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e ganounos. E a sentencia é moi clara en que falta un dos trámites que tiña que haber á hora de aprobar a ordenanza fiscal, que é a consulta previa antes da redacción de calquer texto. Agora, o Goberno decide ir a un recurso de casación, que cabe recurso, pero nos, ante os antecedentes que temos neste asunto, en canto ás resolucións judiciais, que desgraciadamente vamos perdendo máis que ganando, non podemos apoiar esta proposta e, sobre todo, en base á redacción da sentencia judicial que dice claramente que hai unha nulidade de pleno dereito pola falta da consulta previa anterior á redacción da ordenanza. Ante estes feitos, nós non podemos votar a favor desta cuestión. E, por outro lado, lóxicamente, o que está solicitando tanto o Grupo de Avante como o Grupo Socialista, cales son os custes que nos vai a levar este proceso, non se nos informa para nada. Aquí tráxenos unha proposta sin decirnos nada máis. Ante isto, nós non vamos a entrar en votación. Bueno, para dar claridade un pouco ás preguntas realizadas polos diferentes membros, bueno, decir que o prazo de presentación chegaría a primeira semana de outubro, non sei decir si 4, 5 ou 6 de outubro, pero sí que estaría en outubro. Sobre o coste, a non se nos indica que está dentro do propio contrato asinado co despacho de abogados deste Concello e que non supón ningún custo, isto que nos traslada nese momento. E como proceder se non se admite o recurso que comentaba antes? Bueno, pois temos dúas opcións. Ou ben, por un lado, non facer nada e deixar que se aplican as tarifas do ano 2014, que son moito máis elevadas para a veciñanza, ou a falta desa consulta previa que claramente comenta Pío Millán, que no que se mete esta sentencia, porque non se mete no fondo da propia ordenanza, sino que o único que dice é que se faltou a unha consulta previa, pois volver a presentar a ordenanza con esa consulta previa e levála adiante. Abro o turno de quenda. Para avante. Nada, grazas pola resposta das preguntas. Claro, un pouco sobre o futuro era sobre iso, sobre todo para que non nos colla os prazos despois, pois todo o que se pode avanzar, e nese sentido o noso grupo municipal vai a estar da man do goberno municipal pois para que unha cuestión tan importante como esta pois se resolva sempre da mellor forma, sobre todo para a veciñanza e máis no momento no que estamos. E sobre o coste, simplemente aclarar, o coste é sobre o informe elaborado ou sobre a representación ante a casación, porque igual aí se me escapa. E creo recordar por experiencia de outros casos que a representación ante a casación sempre foi a maiores do contrato que tiña o bufete de abogados, que era simplemente a representación e a xestión dos trámites, pero cando había que nomear procuradores ou outro persoal dentro da propia continuidade da sentencia, iba por aí máis ben a pregunta, non tanto, non sei se é sobre o informe ou sobre o recurso en sí, nada máis. O que dixemos, nos vamos a apoiar a presentación deste recurso e nada máis. Turno de palabra para o BNG. Non. Eu sigo dicindo e manteño, porque ti mesmo acabas de dicir que non sabes se é o 4, 5 ou 6. Eu solicito, por favor, que por parte de quen corresponda se faja un informe que diga: a sentencia recibiuse no Concello o 22 de julio, termina o plazo o 3 de outubro, porque isto de 4, 5 e 6 eu non entendo. Eu solamente pido iso, que se concrete a fecha que termina o plazo para presentar o recurso. Nada máis. Turno de palabra para o PP. Da maneira que manifestou a alcaldesa, de que o bufete que está
quen representaría o Concello neste recurso de casación? O bufete que está contratado nestes intres ou o anterior que fixo o informe o bufete que está? E o bufete que está contratado nestes intres faise cargo dos gastos, como por exemplo de procurador nun Tribunal de Supremo en Madrid na Sala Terceira? Pois, dudo yo moito, pero se foi así, chapó polo goberno de firmar ese tipo de contratos, porque estamos falando dun Tribunal Supremo, non estamos falando dunha audiencia provincial ni un TSJ. Pero, bueno. En principio que nos trasladan a nós e que non nos supón coste. A matización que acaba de facer vostede, a verdade é que non ya podo confirmar porque non, pero iso que se nos traslada. Por parte do Concelleiro de Facenda. Eu creo que todos esos aspectos que demandan os distintos grupos, eu creo que evidentemente hai que aclararlos hasta o último extremo, así se fará. Unha vez que se toma aquí o acordo, hai que aclarar ben eses extremos co equipo xurídico que vai a levar adiante o recurso de casación. En prazo estamos, eso é obvio, pero engadir que non só hai que considerar os custos que pode levar asociado o recurso, tamén hai que ver os beneficios e o fundamento. Por eso se pediu un informe non para traer aquí un asunto a pleno, sin que efectivamente os grupos municipais poderán tomar en consideración o alcance que ten o recurso, que logo podese gañar ou perder, porque evidentemente para eso están os tribunais, non? Pero en principio, xa digo, creo que está explicado. Esta acción legal foi acordada no seu día xa polo pleno, como comentaba você, a persoa do BNG que interviu neste punto, e, polo tanto, é conseguir seguir o procedimento, nada máis. Bueno, procedemos á votación. Vamos a proceder á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Once abstencións e 10 aprol. Aprobase. Pasamos ao punto 2 da orden do día, que é proposta dos festivos locais para o ano 2022. Bueno, a proposta que se fai chegar son os mesmos festivos do período 2021, que o 8 de abril, o Venres dos Dores, e o 29 de agosto, o luns, que aquí se existe un erro, non o modificamos porque estaba na comisión informativa así, co cual o mantivemos, nos puxemos luns do Cristo e nos rectifican que o luns do Carme, pero esa é un principio a proposta, entón, abrimos ronda de consulta por parte da Avante, non? Por parte do BNG, ¿no? Por parte do PSOE, por parte do PP, pois entón procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 3 abstencións, o resto aprobado, co cual se aproba. Cantas? 4? 4 abstencións. Pasamos ao punto 3 da orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal de Avante sobre o acceso á vivenda. Doulle turno de palabra para defender a súa moción. Vale. Boa tarde, noite a todas de volta. Bueno, dentro do Grupo Municipal de Avante presentamos a este pleno, xa foi con anterioridade e se retirou no anterior, unha moción sobre a situación da vivenda actual e no momento no que nos atopamos no Concello de Cangas, pero por desgraza na maioría dos concellos é o que está a acontecer. A nosa vila xa non só cuestión dunha presión turística forte, pero a nosa vila a día de hoxe conta cun parque de vivendas moi deficitario no sentido do aluguer para calquera persoa que queira alugar todo o ano. Calquera persoa que a día de hoxe busque nas inmobiliarias de Cangas ou nos portais digitais para alugar unha vivenda, un piso, unha casa, o que sexa, todo o ano en Cangas, verá que é prácticamente imposible, por non decir imposible, porque creo que non existe ninguna a día de hoxe. Esta situación para nós é moi preocupante. Sabemos que as competencias en vivenda non corresponden directamente aos concellos, son principalmente as teñen a Xunta, pero tamén entendemos que dentro dos concellos podemos empezar a facer pequeniñas tarefas ou iniciativas que dun xeito ou doutro favoreza que certas vivendas se poñan en aluguer
ou se facilite o acceso a elas, sobre todo para a xente máis nova que dificilmente ten capacidade de sair das súas casas familiares, non? Entonces, o que estamos pedindo no día de hoxe ao Pleno é instar o Goberno Municipal a que se suba o IBI a segundas residencias, instar tamén o Goberno Municipal a creación dun banco municipal de vivendas en aluguer. Este é un traballo tamén que se fixera con anterioridade a través de servizos sociais e demais, e foi moi difícil, moi difícil. Eu o reconozco porque naquele momento me tocou a min como concelleiro de servizos sociais e foi moi difícil, pero bueno, creemos que hai que seguir intentándolo. Do mesmo xeito, instar o Goberno Municipal a creación dun plan de fomento e rehabilitación de vivendas, é dicir, existen vivendas nas zonas da aldea e no casco e demais, que hai que intentar que todo o que se poida poñer a disposición da xente e facilitar todo sería benvido. E instar o Goberno Municipal a que se achegue o máximo do porcentaxe que se pode suscitar de vivenda de protección pública nos futuros desenvolvementos urbanísticos. Estes 4 puntos serán os 4 puntos de acordo para acadar o que queremos que pode ser unha pequena melloría, unha pequena axuda na situación na que nos atopamos actualmente no Concello de Cangas. Presentou o BNG, comento tamén a Engádega, Leona, para que se entenda, sería simplemente no punto 1 instar o Goberno Municipal a subir o IBI a segundas residencias, iniciando un estudo e listado das mesmas, catalogando como tales aquelas que non justifiquen a desocupación e as destinadas á especulación cos alugueres de tempada. A verdade, creo que non sei se sería incluso mellor como un punto a maiores o listado de vivendas que están como turísticas, que non están catalogadas como turísticas, que metela neste propio punto, porque o igual o lía, porque as vivendas de segunda residencia é moi fácil catalogar no momento no que non estás empadronado e a vivenda non hai ninguén empadronado nesa vivenda, se pode facer dunha forma na que se poida subir, pero bueno, por agora nada máis, diso que tamén o BNG explica a emenda, porque igual se entende mellor tamén coa explicación que fagan. Turno de palabra para o BNG. Sí, vamos a ver. O sentido da nosa emenda no primeiro punto é unha para non englobar a todas as vivendas que vos catalogadas como segundas residencias. Hai vivendas de propietarios que non teñen a ningún padrón, pero son que hai moitísimas casuísticas no propio centro de Cangas, nas aforas e demais. Vivendas de pais, de avós, que lles queren deixar aos fillos e netos, que non están agora mesmo ocupadas, pero non as están utilizando como especulación, ni nada, sencillamente, ainda non iniciaron os trámites para cedelas. E desas hai moitísimas. Hai moitísimas. Por lo tanto, a nosa proposta de engadir isto era para non meter a todas no saco, porque hai casuísticas que non deberían ir no mesmo saco. Por eso nos incluíamos aí aquelas que estaban catalogadas como tales, se non teñen justificación de desocupación. E así mesmo tamén aquelas que están destinadas, e sabemos, a alugueres de tempada que son claramente especulativos. Daí a nosa proposta de enmenda nese primeiro punto, porque, como digo, non todas as residencias que non teñen ninguén empadronado son especulativas ou son de segunda residencia, son, o mellor, herdanzas ou destinadas á propia familia. Hai moitísimas familias que están vivindo nas segundas residencias dos seus pais ou dos seus avós. E son das propias familias. Non creo que castigalas, entre comillas, como se fose unha vivenda de segunda residencia de calquera, debe fora o lóxico. Iso comentámoslo en varias ocasións. O estudo é fácil, ademais, para catalogar aquelas que sí que están desocupadas e van a servir como especulativas, e distinguilas destas outras. Se non presentan unha justificación dos motivos da desocupación, pois quedarían exentas desa suba do IBI. De todos os xeitos, este tema tamén xa foi tratado no mandato 2007-11, non? Si, máis ou menos, 7-11. Daquela xa se intentou, como no mandato de Clara Millán, xa se aprobara unha medida similar a esta e foi, tumbada. Foi tumbada. Nós, de todos os xeitos, imos apoiar o resto da moción completamente, porque estamos totalmente de acordo no contido da moción. O que sí tamén podemos indicar
e que esa afirmación de que facedes que a Ioeldan son pola presión de segunda residencia os espazos máis caros para vivir, pois é unha afirmación que non se corresponde. Agora mesmo o espazo máis caro para vivir é o centro de Cangas, onde o prezo do metro cuadrado está moitísimo xa máis elevado que en ningunha outra zona de Cangas. Eso está aí para velo, pero bueno, non imos meternos niso. Como digo, apoiamos completamente a moción porque estamos de acordo en que haxa un plan de fomento de rehabilitación de vivendas, que haxa un banco que sabemos que é difícil, ademais o intentara vostede cando foi concelleiro no seu momento, o Banco de Vivendas de Aluguer, e, bueno, intentar por todos os medios que estas vivendas, a xente, polo menos a xente moza e a xente que precisa, teña dereito, o sea, teña acceso a vivendas de aluguer que ahora mesmo en Cangas non existe. Nada máis. Turno a palabra para o PSOE. Nós estamos totalmente de acordo, pero o que xa se fixo no mandato cando foi de Tomás, o censo de viviendas e tal, cual eu creo que o mellor que habría que facer sería un estudio da capacidade de todas as vivendas que hai vacías e separar as familiares coas especulativas, con turísticas, e a partir de aí empezar a facer un censo para subir o IVA ou IBI ao resto, porque se vamos a subir o IBI a todas as vivendas supuestamente de segunda residencia, podemos levar unha sorpresa que un señor teña 3 pisos e teña a 2 fillos vivindo, un en cada piso. Nada máis. Sería reiterarme que apoio totalmente no punto 1 de proposta de acordo, que é instar o Goberno Municipal a subir o IBI das segundas vivendas, apoio totalmente a proposta do BNG, incluso me gusta máis a explicación que se dou que a propia proposta, porque eu creo que queda bastante clara que eso sí se dá. Sobre o punto 2, que é a creación dun Banco Municipal de Vivenda en Aluguer, o propio Tomás o dice, é dicir, sí que existiu e existe unhas bases reguladoras para eso, pero non houve forma de que ninguén cedera. Sí que houve xente que demandou esa vivenda, pero non houve fórmula por moitos mecanismos que se tentaron, tanto el como depois cando cheguei eu, de que ninguén ofrecese a súa vivenda para ese aluguer, porque, e ademais había, xa digo, que un convenio co Instituto Galego do Solo, con un aluguer bastante interesante para xente nova deste Concello, pero non houve entrega de vivenda nese banco, co cual sigo dicindo que é unha boa idea, pero moi difícil de levar a cabo, e iso eu non o quero tapar, porque sei que se fixo un esforzo antes e se fixo un esforzo agora e foi imposible, o digo así de claro. Sobre instar o Goberno Municipal a creación dun plan de fomento e rehabilitación de vivenda, existe a oficina do PEPRI, se supón que o PEPRI está para axudar a esa rehabilitación, e incluso hai subvencións da Xunta. Igualmente, que podemos seguir buscando mecanismos e alternativas, e que é certo que, a rehabilitación agora, no casco urbano non está mal, pero sí que é certo que, que ainda temos vivendas nesa situación e que podrían ser unha boa alternativa, pero sí que quero reseñar que a que máis me gustou, e o teño que dicir así de claro, e a que me parece máis interesante de todas, é a última proposta do acordo, para min é a máis interesante, que é instar o Goberno Municipal a que se achegue o máximo de porcentaxe que se pode solicitar de vivenda de protección pública nos desenvolvementos urbanísticos. Tamén quero recordar que Cangas conta con vivenda dos mestres, con diferentes vivendas dos mestres, que se tentou por 2 veces a recuperación desas vivendas dos mestres, e que o máximo de vivendas que conseguimos foron 6. Si conseguíramos que de verdade esa vivenda, que titularidade municipal, revertira, pois tamén podría ser unha fórmula para dar saída á situación que temos, que é real, que é a imposibilidade de moitas familias de acceder a unha vivenda, ou al menos a un prezo xusto, co cual, obviamente, desde o Goberno vamos a apoiala, pero, sí que quería remarcar que para nós, persoalmente, o punto 4 é o que nos parece o máis interesante de todos para buscarlle solución á imposibilidade de vivenda a xente nova. Doulle turno de palabra para o PP. Sí. Boas tardes a todos. Dende o Partido Popular e de Cangas consideramos que o acceso á vivenda é un dereito fundamental que a día de hoxe, no ano 2021, aínda se está a non cumprir. Con relación a esta moción, considero que os seus argumentos faltan a verdade ou atenden a supostas verdades de algún grupo. Falan que moitos veciños de Cangas teñen que irse a residir a
a outros concellos polas dificultades varias de atopar unha vivenda en Cangas, culpando dunha mala política de vivenda a Xunta de Galicia. Opino que todo é millorable, como todo. Eses concellos onde din que van xa vivir os veciños de Cangas poden ser Bueu, Moaña, Pontevedra, Vigo. Estes concellos non deben ser de Cangas ou non deben ser de Galicia. O primeiro que temos que facer é mirarnos a nós mesmos, un pouco de humildade autocrítica. Todos os concellos ao noso redor teñen un pesón como un plan director e regulador de as vivendas. Porque Bueu, Moaña, Marín, Vigo estáse recuperando a construción de vivenda colectiva, estáse a facer edificios e en Cangas non existe nova vivenda. Pois é moi sinxelo, porque o goberno de Cangas non dá seguridade xurídica a posibles inversores para xerar esa nova vivenda que facilite ese acceso. Espantámolos. Pero non só no eido da construción espantámonos, senón tamén na industria, onde se marchan o que son as empresas, no turismo, no comercio. Vamos a quedar relegados aos taparrabos, arcos e flechas. Sobre a medida de subir o IBI, a segunda residencia provocará unha fuxida ou un cambio desta segunda vivenda turística, agravando o problema da situación da vivenda en aluguer. No que se refire á creación dun banco municipal de vivenda, se as vivendas son municipais, perfecto. O Concello, coas súas propiedades, fai e desfai. Agora, cando falan de vivendas particulares con precios pactados, soa ben, pero a súa vez utópico. Cantos dos propoñentes pondríades as vosas vivendas nun banco de vivendas a un precio cerrado? Cantos de vos? Soa bonito, é bonito ser generoso coas propiedades dos demais. En canto ao punto da creación dun plan de fomento de rehabilitación de vivenda, como xa dixo a alcaldesa, xa existe, e non varios. E por último, que se achegue o máximo de porcentaxe de VPO nos desenvolvementos urbanísticos, soa a ciencia ficción. Cales desenvolvementos? Se aquí non se está facendo un triste edificio e menos desarrollos. Porque os espantamos. Por agora, nada máis. Turno de palabras para Avante. Bueno, vou comezar respondendo ao Partido Popular. Con respecto ao Banco Municipal de Vivendas, de feito, xa o fixo a Xunta e a alcaldesa enseñou o convenio que hai coa FEGAM, e de feito o problema de que ninguna persoa, ni ninguna empresa que tuvera, ninguna inmobiliaria decidira poñer pisos nese banco foi polos propios precios que a Xunta marcou. Non estamos inventando nada que non fixerades vos xa e non funcionou. Nos marcamos, e se fala aí dun precio pactado, non se marca de canto. De feito, mira ti a ignorancia da Xunta naqueles anos sobre Cangas, o precio que marcaba de aluguer estaba en torno a 150-200 euros por debaixo do precio de mercado do aluguer diario en Cangas, o mensual. Daí que non se incorporara ninguna, non foi por falta de que non houbera viviendas nese momento, ni de que non funcionara o protocolo. O protocolo funcionou e funcionaría, o problema eran os propios valores. De feito, houve reunións coa FEGAMP para intentar modificar ese precio e quero recordar que ainda se subiran 50 euros a posibilidade para que puderan entrar, porque a realidade é grave. Cando falamos de fomento a rehabilitación, non falamos solamente do PEPRI. De feito, non se nomea, porque creemos que a rehabilitación non pode ser solo no centro de Cangas, onde existe o PEPRI. A rehabilitación e as axudas a que se rehabiliten vivendas e se paga ten que ser tamén a nivel de todo o municipio, e non o pechamos, non se marca nada pechado dentro das propostas. Entón, creemos que as mocións, sí, os puntos de acordo son en propositivo. Con respecto á enmenda do BNG, é certo, e concordo coa alcaldesa, de que se entendeuse mellor na explicación que na propia redacción. Non vai haber problema en aceptar, en que, é certo que sí que se reduciría a enmenda a previo estudo e justificación da desocupación, e se se quere, se podería poñer en outro punto, para non mezclar coas vivendas, elaborar un listado de vivendas para uso turístico non catalogadas como
non dentro do registro de vivendas turísticas da Xunta de Galicia, porque o problema está aí. O problema non é que se adiquen ou non se adiquen a vivendas turísticas, que cada persoa, a propiedade privada, a súa marca, pode decidir e fai como quero coa súa propiedade, pero se te vas a dedicar a alugar a tua vivenda de forma turística, terás que incorporarte o listado de vivendas turísticas e non facelo de tapadillo ou sin estar aí registrado. Entonces, para que quedare, se che parece ben, podemos facer así. No primer punto, instar ao Goberno Municipal a subir o IBI a segundas residencias previo estudo e justificación de desocupación e crear un punto a maiores de creación dun listado de vivendas destinadas ao uso turístico que estén fora do catálogo de pisos turísticos da Xunta de Galicia, para separar unhas das outras, porque entendemos perfectamente que pode ser, pode haber algúns casos no que a desocupación se poida justificar, pero, bueno, non creo que, respondendo a ese remato, respondendo a primeira intervención do Partido Popular, que subíndolle o IBI a segundas residencias se agrava o problema do turismo, porque realmente é exactamente o mesmo. Dá o mesmo que unha persona non reside aquí, veña de vacacións a pasar aquí, a que o alugue. Ao final, o problema está aí, e de feito moitas desas casas son as que se empregan fora do registro de pisos turísticos para alugar. Simplemente intentar regular ou axudar a que se acabe de regular todo o problema que hai. E é certo que a nivel municipal esta cousa moi complicada, pero, bueno, creemos que é interesante que, de algún xeito, se busquen algunha solución, se por agora nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, efectivamente, nos separamos esas dúas cousas, que pasa que engadémolo no primer punto para non engadir puntos a maiores, porque xa había 4 puntos de acordo, entón non nos parecía que teñamos que engadir, pero é correctísimo, é dicir, é mellor en dous puntos se separar unhas de outras, así como o redactache está perfecto, así como era a nosa intención cando se presentou esta engádega, que era unha engádega, non era unha emenda, e, por suposto, aceptámoslo. No tema do caso dos alugueres, o que falábamos, nos referíamos moito máis, incluso da especulación, non falamos de que ninguén non poida alugar a súa vivenda, ten todo o dereito do mundo a alugala. O que falamos é da especulación cando se utiliza, por exemplo, para alugala somentes en tempadas de verán, ou somentes permiten o aluguer, que iso para min é gravísimo, que só queiran admitir durante a tempada de inverno e outono a profesores para poder desocupalas despois no verán e incrementar o prezo. Para nós iso sí que é especulación, e cando non, ademais, non están como banco de vivendas turísticas. Esa especulación é a que nos preocupa. Agora mesmo, calquer persoa, calquer xoven que quere alugar unha vivenda en Cangas ten tantísimos problemas, primeiro, porque non as hai pouquísimas, e as poucas que hai che piden que somente alugues en período escolar, tendo que desocupar esa vivenda despois no verán para poder eles aumentarlle o prezo. Eso para nós é o que non debería acontecer, e por iso irá ao sentido da nosa emenda. Correcto, como vai así aprobaríamos perfectamente a moción. Turno de palabra para o PSOE? No. Turno de palabra para o PP? Dúas cousiñas. Sigo dicindo de que a intención de que pode ser bonítica, pero é utópica. E sigo reiterándome de que existen outras axudas, e non só para o casco vello, senón noutros estatales ou senón xa da Xunta de Galicia, como pode ser a eficiencia enerxética. Existen moitísimas axudas. Na primeira intervención fun argumentando punto por punto a moción, onde discrepamos e non compartimos. Reforzar que os nosos argumentos é dicindo que no ano 2008 este Concello aprobou un recargo dun 50% a cota do IBI para segundas residencias. Esta medida foi recurrida por a Asociación de Promotores e Empresarios da Construcción, a Proeco, e o Tribunal Superior de Xustiza anulouna por entender que o Concello de Cangas non pode asumir a potestade reglamentaria atribuída ao Goberno da Nación. Vendo que existen antecedentes onde o Tribunal Superior de Xustiza anula esta medida por non ser competentes o Concello, consideramos que esta medida non ten máis recorrido que un brindis ao sol. Nada máis. Vamos a proceder á votación. Igualmente decir que sobre esa sentenza se falou dicindo que non se dera razón, a verdade, que se rexeitou, non?
Pero si tamén é certo que algo que dice a moción que é correcto é que outros concellos si o están tentando, co cal esa é unha realidade. Bueno, pois o que sí que é obvio, e eu creo que aquí quedou moi claro aquí, que temos un problema de vivenda non solamente por non existencia, sino polo prezo no que se atopa, ben? E temos unha situación de parte da poboación que precisa, por arraigo principalmente, manterse neste concello e económicamente lle é inviable, co cual volvo a reiterar que para min a mellor das 4 propostas do acordo é a última, sigo dicindo, pero vamos a proceder á súa votación. Votos en contra? 7 votos en contra. Abstencións? Votos a favor? Se aproba por 14 votos a favor. Hai emendas. Sí, coa emenda que aceptou avante a emenda, sí. Procedemos á lectura da moción do PP sobre o Camiño Real, no punto 4. Pasarles outra vez. Por parte do Concello de Cangas executou a obra de implantación de interconexión dos centros urbanos Cangas-Moaña, que é conocido como o Camiño Real, cun orzamento de 600.000 euros. O Camiño Real era o camiño primitivo utilizado polos veciños de Cangas e máis de Moaña para ir dun concello a outro por traballo, compras, etc. Camiño que co paso do tempo foi quedando e perdendo entidade. Motivo da recuperación do Camiño Real non ten discusión, pero o executado incumpre as condicións do proxecto, tanto nas características, materiais e trazado. Trazado confuso e perigoso. Eu creo que a idea pode ser boa, pero que se fixo foi desvirtuar, modificar o trazado do Camiño Real pintando a toda a Pedreira a modo de la aldea de los Pitufos en contra da vontade dos veciños. Só temos que fixarnos outra vez máis no trazado de Moaña, onde se actúa exclusivamente arriba do antigo Camiño Real. Aquí, este goberno chegou a pintar ata Punta de Rodeira e colocoulle unha canasta. Tanto veciños, asociacións como Partido Popular denunciamos a falta de sensibilidade coa realidade do Camiño Real, executando unha morea de pintura que costou 600.000 euros para xenerar un problema en donde non o había. Polo que traemos as seguintes propostas de acordo pleno. Primeiro, que se elabore un plan de tráfico para a zona consensuado cos veciños, asociacións e colexios. E segundo, que no menor tempo posible se restablezca as vías afectadas según este plan de tráfico consensuado. Nada máis. Turno de palabra para avante. Ben, boas noites a todos e a todas. Espera, disculpa un momentiño, parece que hai unha emenda engádega. Existe unha emenda. Permito Benega, vale, que a lea, para que diga, tédela aí a man, o PP. Sí, disculpade, si eu leo a emenda porque non puden facer máis copias que entreguei ao PP a súa e ao secretario. A emenda vai no sentido de instar ao Goberno Municipal a presentación dun informe técnico pormenorizado dos cambios realizados no proxecto inicial do eixo de mobilidade sostible na zona da Pedreira e Rodeira coa justificación destes cambios e a presentación dun informe do Departamento de Tráfico cos cambios realizados na zona que non correspondan co trazado inicial do proxecto e justificación dos mesmos. Un segundo punto de instar ao Goberno Municipal a unha xuntanza coas asociacións veciñais e representantes políticos para explicar e correxir, de ser o caso, os cambios no plan de tráfico deseñado para esa zona. Esa é a emenda que presenta o BNG de sustitución dos puntos de acordo. En todo caso, pois, debaterémoslo despois ou cando me corresponda o turno. Nada máis. Aceptan? Non, que non queda aceptada. O que entendemos que está máis que justificada, o que pedimos non só cos veciños ou coas asociacións, senón tamén cos colexios e máis con outros colectivos. Por iso que non podemos aceptar o que a emenda. Bueno, pois agora comezamos o turno de ronda para avante. Ben, eu
creo que nesta moción o Partido Popular mestura claramente dous temas e de maneira bastante tendenciosa incluso. A min chámame poderosamente a atención a exposición de motivos. Me parece que a exposición de motivos incluso trata por momentos de ridiculizar ou desacreditar propiamente o proxecto que se pretendía executar. O proxecto era un proxecto para fomentar a mobilidade e de interconexión entre os centros urbanos de Moaña e de Cangas. Foi un proxecto subvencionado pola Diputación, un proxecto que acadou a mellor puntuación de toda a provincia de Pontevedra e un proxecto que en Cangas non se executou conforme aos pregos. Eso conlevou a moitas cousas que figuran xa a día de hoxe. Eses cambios se poden consultar comparado co proxecto co que se tiña que facer. Iso se pode consultar incluso nos propios informes que fai o interventor unha e outra vez advertindo dos desaxustes e da falta de control sobre a obra que se está executando. O propio interventor fala de que se suprime a totalidade de unidades dedicadas a sinais de ordenación do tráfico, co cal unha mala execución do proxecto conleva propiamente o mellor as propostas de acordo que aquí trae o Partido Popular, polo que piden que se elabore a día de hoxe un novo plan de tráfico para esa zona. Podería estar de acordo de que ao mellor é o momento de estudiar a ordenación do tráfico nesa zona, pero que, claro, non se executou o que se tiña proxectado, co cal fixemos unha bola aínda maior. Os veciños están descontentos. Como non van a estar descontentos cando a obra o que intentaba dar solucións e se o que se executa non se corresponde co que estaba proxectado, pois malamente podemos solventar a situación. Repito, eu creo que a moción mestura dúas cousas. Creo que a día de hoxe esa ordenación do tráfico xa ten que pasar o mellor, precisamente o mellor polo plan de mobilidade, polo PEMUS, e facelo de outra forma. Non estou de acordo coa maneira na que se expresan na exposición de motivos. Repito, eu creo e son firme defensora dese proxecto porque o coñezo, está ao alcance de todos vós para que poidades coñecer en que consistía o proxecto do Camiño Real, como lle chama o Partido Popular, o proxecto de eixo de mobilidade amable e segura entre os centros urbanos de Moaña e de Cangas, un proxecto máis que interesante e beneficioso. Podía ser o punto de partida para Cangas para moitas outras actuacións no ámbito da mobilidade, pero parece que hai un interese especial en ridiculizar unha e outra vez ese proxecto e incluso por parte do goberno municipal non se tivo en conta todo o que se facía nese proxecto e se executou de esa maneira, non sei de que maneira, porque o propio interventor daba aviso do que se estaba a facer. En fin, polo de agora nada máis, eu creo que o Partido Popular presenta unha exposición de motivos moi diferente do que son as propostas de acordo e que as propostas de acordo deberían de enmarcarse o mellor xa a día de hoxe no ámbito da mobilidade. E un pouco en relación á proposta de alegación que facía o BNG, eu creo que o mellor o que hai que pararse é a leer e releer todo o que hai dentro dese expediente que se iniciou, expediente que se volveu a facer expediente do expediente do expediente. Entonces, bueno, creo que hai moitísima documentación para leer e que xa existen eses documentos onde se poden valorar perfectamente, con palabras do interventor, cales foron os cambios nas unidades de obra e como se executou o proxecto cando se tiña que ter executado de outra maneira. Nada máis. Turno de palabra do BNG. Sí, vamos a ver. Efectivamente, a moción do Partido Popular que fala do Camiño Real e case ridiculizando precisamente este proxecto non é de recibo. Si é certo que este proxecto que se iniciou no mandato anterior foi aprobado con moi boa nota, vamos a decirlo así, por parte da Diputación Provincial, pois non se executou tal e como estaba deseñado. Si é certo. Tamén si é certo que non chegaba a unhas partes onde agora, como di vostede, se soltou pintura. É certo que tampouco chegaba a esas partes, como é o tema da garita. Pero tamén é certo que o propio proxecto tiña algúns erros, eso hai que recoñecelo, recoñecido por los propios técnicos, había algúns erros que había que correxir e matizar.
O proxecto non era só do Camiño Real, non era só do ámbito do Camiño Real, incluía a zona da Pedreira, onde non transcurría o Camiño Real, incluía tamén iso para poder dar un desenvolvemento sostible e amable desa zona da Pedreira que tiña gravísimos problemas, e ten gravísimos problemas de tráfico, porque eran ruas moi estreitas, un tráfico moi desordenado, necesitaba imperiosamente unha actuación, por iso se engadiu ao Camiño Real, engadiuse esa zona da Pedreira para que se resolvera nun conxunto e non ailladamente, de acordo? Porque transcurre por unha parte, pero todo o resto quedaba sin tocar. É certo que se fixeron uns cambios e que figuran no expediente, hai expediente sobre expediente sobre expediente, señora Vizoso, pero tamén é certo que non existe unha justificación, non existe un informe de justificación de todos eses pequenos cambios. Iso é o que pedíamos con nosa enmenda, un informe de justificación de todos eses pequenos cambios, incluído o de tráfico. Hubo modificacións do plan de tráfico que non se justifican por escrito. Nos pedíamos nesta enmenda pois que o Goberno Municipal presentase un informe técnico e tamén do plan de tráfico sobre este proxecto inicial con esa justificación deses cambios. Porque recoñezo, e eu que coñezo perfectamente ese proxecto, recoñezo que ese proxecto tiña moitísimos erros. Eses erros había que correxilos sobre a marcha nun plan de execución de obra. Eso era normal e lóxico, e así funcionan as obras. Que efectivamente haya advertencias por parte de intervención de algúns cambios cando se fai a execución de obra, se non se está explicando a intervención ou a un goberno municipal que eses cambios se producen porque hai erros que non se poden levar adiante porque están mal deseñados ou, porque todo foi así un pouco a correr, é necesario agora pois que sí se presente diante de todas e todos o porque deses cambios esa justificación. Tamén é certo que hai partes do proxecto que non se executaron correctamente, ao meu entender, e deberían de ir de outro xeito tal e como figuraban no proxecto. Por iso digo que había que miralo todo moi ben, ese expediente moi amplo, sí que o teño todo completamente estudado e moi claro os efectos dese proxecto e o que conleva. Por iso, a moción do Partido Popular que fala tan mal do Camiño Real, que non é chamado, o proxecto non é o Camiño Real, o proxecto é moito máis amplo que o Camiño Real, fala mal do proxecto, pero a fin de contas o único que pide é que se elabore un plan de tráfico e nos di que rechaza a enmenda cando no noso punto instamos ao Goberno Municipal a unha xuntanza coas asociacións veciñais e representantes políticos para explicar e correxir, de ser necesario, os cambios no plan de tráfico deseñado nesa zona. Pedímolo no segundo punto, que é similar ao que vostede pide, que elaborar un plan de tráfico para a zona consensuado cos veciños. Tamén hai que decir que este proxecto foi presentado aos veciños. E este proxecto foi explicado no centro escolar, no seu día, moitísimo antes de presentalo na Deputación de Pontevedra. Presentouse aos veciños, as asociacións veciñais, explicouse como se iba a realizar. E é certo que o cole incluso explicara das necesidades que tiña, de aí que se adecuara despois a execución de obra ás necesidades, debería adecuarse na execución de obra ás necesidades que tiña tanto o cole como as asociacións de veciños, e non se fixo, eso tamén é certo. Por lo tanto, o que sí é necesario é coñecer en profundidade que o que pasou aí, que cambios eran necesarios e cales non, e o que había consensuado cos veciños que se manteña, porque existía xa un consenso, xa estaba falado e a regulación do tráfico con todos os veciños no seu día coa asociación veciñal. Hubo varias reunións ali. Non me diga coa cabeza que non, señor Soliño, porque eu participei delas. Vostede pois non estaba nesas xuntanzas, creo, pero algúns de nós aquí presentes sí que estábamos. E o que sí falamos tamén era que durante a execución de obras se continuarían esas xuntanzas. Iso é o que botei eu de menos, que non se continuaron con esas xuntanzas durante a execución da obra. Non hubo esas xuntanzas previsibles, aí xa descoñezo os motivos do Goberno Municipal para non continuar con esas xuntanzas e poder levar adiante ese proxecto nas mellores condicións posibles, serando o gran problema que parece que se xenera agora. Pero o que non me poden negar é que os seus puntos de acordo coinciden co segundo punto noso, e o primeiro é sencillamente pedir uns informes para saber e coñecer o alcance e justificacións deses cambios que se produciron.
que se restablezcan as vías afectadas según ese plan de tráfico consensuado, evidentemente, se fai unha xuntanza e se chega... Vaya rematando. É necesario correxir ese plan de tráfico, pois é para restablecelo. Por lo tanto, a súa moción non se corresponde cos puntos de acordo e as nosas enmendas entendo que aclararían moitísimo máis a situación na que se atopa ese proxecto, nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Ola, boas noites a todas e a todos. Bueno, comentar que eu sí que acudín a varias reunións coa veciñanza en apoio coa Concellería en apoio á Concellería de Tráfico e non chegamos en ninguna das reunións a ningún consenso coa veciñanza. Uns pedían unhas cousas ou uns outras e o colexio cousas totalmente diferentes. Non, perdón? Si, tivemos unha con conxunto, unha a tivemos aquí, unha aquí e 3 a tivemos na rúa, tanto cos veciños de abaixo como cos veciños de arriba, como no colexio. En ningún momento chegamos a ningún consenso en global, todos xuntos, non? Un querían unhas cousas e outros querían outras. Bueno, tamén decir que a regulación e os sentidos das direcciones sempre se derivou os técnicos e o concelleiro pertinente. Son eles os que teñen que solventar o problema, pero dicir que eu acudín a esas reunións e non hubo consenso en ningún momento. Por outro lado, tamén comentar que os cambios que hubo no proxecto, eu creo que tamén foron por lo transcurso do tempo entre a redacción do proxecto e a execución. Eu creo que o proxecto agora consiste na adecuación da realidade física que se atopa no momento que empezaron as obras. Non había os mesmos vados nin que hai agora. Son totalmente diferentes. Entonces, eu creo que os cambios que hubo foron por o transcurso do tempo. Nada máis. Non vou entrar na exposición de motivos, porque sí que, é rara. Vou nomear así, simplemente. O único que eu me vou a limitar a comentar, que creo que é importante, que, en este momento este é un proxecto, tal como comentaron anteriormente, un proxecto subvencionado, é un proxecto que empeza no ano 2018, neste intre se atopa sendo supervisado pola Deputación, entón, poñer entredito ou facer calquer tipo de modificación nun proxecto que aínda non está, digamos en sí, entregado 100%, nin a subvención pechada, non me parece o mellor momento, porque, tal como se comentou anteriormente aquí, o propio proxecto contemplaba xa as medidas e o plan de tráfico incluído no propio proxecto, non? Entón, nun principio a mí me parece en este momento precipitado levar a cabo ese plan. Primeiro, eu abogaríamos por esperar a esa supervisión da Deputación e, en todo caso, despois, se igualmente sigue existindo descontento por parte da veciñanza, comentalo, pero eu creo que xa o proxecto tivo demasiados cambios para seguir cambiando nós, non? Sinceramente o creo. Entón, simplemente facer esa anotación, que creo que é bastante importante no proxecto. Turno de palabra para o PP. Sí, eu creo que durante a miña exposición non se trata de ridicularizar nada. E vou a repetir parte da miña primeira intervención, onde dicen que o motivo da recuperación do Camiño Real non ten discusión. O que é a idea que é boa, e só temos que fixarnos outra vez máis no trazado de Moaña. E fixen hincapé nisto porque o trazado de Moaña existe unha gran diferencia entre os traballos feitos dentro do Asuntamento de Moaña e os traballos feitos no Asuntamento de Cangas. Por iso fixen esa pequena matización. Non se trata de ridicularizar a nada, nin a nadie. O único que se trata é de ser coherentes e sensatos, porque estades falando de ridicularizar, pero todos vos e cada un de vos estades dicindo que existiron diferencias, que saliron fora do que o proxecto, de que se fixeron cousas, pois se colocou unha canasta ao final de toda a rodeira.
ou se pintou máis da conta, pois ao mellor é un exceso de celo de alguén. Queda claro que o verdadeiro camiño real non ten nada que ver co que se fixo, onde se falta o que a verdade máis se rompe o que é ese sentido dese camiño, onde se gastan 600.000 euros, esa é outra realidade, 600.000 euros en pintura que xenera un problema onde non había. Esa é tamén a realidade. E sabedes que os veciños, os colexios e máis as asociacións que están en contra de todo o que se fixo aí, onde os veciños e as asociacións piden que se faga unha reversión desta desfeita. Xa que existe unha empresa de elaboración dese PEMUS en Cangas que elabore ese plan de tráfico ou de mobilidade para esa zona, pero sempre consensuado cos veciños, asociacións e colexios. É o que estamos pedindo. Nada máis. Turno de palabra para avante. Ben, eu penso que non se pode meter todo no mesmo saco tamén e que non todo se pode meter no mesmo saco no sentido propiamente da execución do proxecto. O mellor o problema do plan do tráfico está nunha zona concreta na finalización do camiño real e non na zona noutra das zonas. Entonces, eu por eso penso que os puntos de acordo sí que fan referencia ao mellor a unha ordenación do tráfico que ten que ser previamente estudiada e contemplada ao mellor nun plan de mobilidade. Son moitas as cousas que se fixeron mal con ese proxecto e ter o atrevemento a día de hoxe de decir que os erros están no proxecto, a min me parece un gran atrevemento. E aquí hai persoas, non o digo polo Partido Popular, sino que escoitei de boca de alguén decir que no proxecto había erros. O proxecto obtuvo a mellor puntuación de toda a provincia e quero repetilo, porque o proxecto, Ingrid, non tiña erros. O que hubo unha mala execución e hai que cumprir os pregos. Había uns pregos, había planos e o que se fixo foi outra cousa, unha libre interpretación total dos pregos, o que levou á situación actual. Non quero entrar moito máis, eu de verdad que non estou de acordo coas propostas de acordo que plantexa a moción. Eu creo que deberían de contemplarse fora do marco do debate propiamente deste proxecto. Creo que non ten nada que ver porque unha cousa levou a outra e creo que é necesario que o mellor o estudio ou a ordenación do tráfico na zona de Rodeira veña dada xa por un plan de mobilidade polo PEMUS, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, fun eu a que nomeei que había erros, fun eu. Eu digo así de claro. Efectivamente, existían algunhas pequenas, vamos a decirlo, inconcrecións que hubo que resolver e que había que resolver. O que non quer decir que o proxecto non sexa, de verdade, o mellor que se presentou no seu momento e que está moi ben. Para iso se defendeu e se traballou para conseguir a subvención. En canto aos puntos de acordo, xa que o Partido Popular non acepta a nosa enmenda, donde o que pretendíamos é dar unha explicación e ter unha explicación de todo o que aconteceu con ese proxecto, xa que o Partido Popular non quere esa explicación do que aconteceu con este proxecto e tampouco quere instar a unha xuntanza para explicar e corrixir de ser o caso os cambios necesarios, xa que non acepta a nosa enmenda. Desde logo, nós non podemos apoiar que se elabore un plan de tráfico cando está en marcha agora mesmo un PEMUS, que creo que se está redactando xa. Entón, non podemos elaborar un plan de tráfico para a zona, porque, ademais, a zona, que zona? Estamos a falar de conflito. O Camiño Real, que é o que atravesa por parte de Rodeira unha parte da Pedreira e parte de Rodeira, a zona da baixo da Garita chegando á praia, a zona da Pedreira e Cole, que zona estamos a falar? Isto está tamén, aquí aparece como, non sabemos cal. Nos falamos do proxecto conxunto na nosa emenda, señor Soñiño, non me enseñes, teño aí adiante. Nos presentamos por o proxecto conxunto en global. Vostedes aquí falan Camiño Real sin concretar a zona conflictiva, que en estes momentos creo que a zona máis conflictiva é ao que se refería a señora concelleira, exconcelleira de Obras, cando se tiveron reunión, a máis conflictiva é a zona de Rodeira de Abaixo, donde non figuraba
ese plan de tráfico que se fixo hacia baixo non estaba no proxecto. Cando se xera un problema que non estaba no proxecto e se xenera por parte deste goberno un problema que non estaba no proxecto, evidentemente surden conflitos. Pero non son as reunións que eu dicía. A reunión será para o conxunto completo de toda a zona da Pedeira, porque aí onde nos estábamos reunindo, onde estábamos consensuando daquela todo o proxecto onde se presentou. O da zona da baixo e a parte. Iso foi unha metedura de pata, ou non, dun exceso de celo ou do que fora, de técnicos que, bueno, meteron un conflito onde non existía no seu momento. Para completar a zona, eu creo que non podemos aprobar, pola parte do BNG, estes puntos de acordo, porque o único que piden é elaborar un plan de tráfico para a zona, e iso está ahora mesmo en redacción un PEMUS, entón si é necesario que no conxunto se incluya isto. Para nós era moito máis interesante sentarse, ter unha reunión con veciñanza, representantes políticos, para explicar e correxir de ser o caso. Pero, tal e como teñen vostedes redactados, pois non poderíamos apoialo. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Nada, dicir, é breve, dicir que estou totalmente de acordo coa compañeira Merchi, que en ningún momento falei antes de erros, non dixen a palabra erro, pero sí que estou de acordo con ela que sí que o proxecto está moi ben e por eso saliu coa mellor puntuación, pero non ten nada que ver, sí que houbo erros, como por exemplo puntos de luz en portas de casas. Erros había, máis importantes ou menos importantes, pero erros dentro do proxecto había. O único que quería decir é que os cambios producidos durante a realización e execución das obras eu creo que foi por o transcurso do tempo entre a realización do proxecto e a execución. Turno de palabra para o PP. Sí. Só unha cousa. Cando estou lendo o que é a engádeda do bloque, di o segundo, instar o Goberno municipal a unha xuntanza coas asociacións veciñais e representantes e políticos para explicar, no plan de tráfico deseñado para esta zona. Eu leo o meu primeiro punto, se elabora un plan de tráfico para a zona consensuado cos veciños, asociacións e colexios. Moitas veces fala de que a súa sempre é un pouco máis extensa. Eu estou dicindo de que se xunten, aparte de coas asociacións, cos veciños e cos colexios. Sencillamente iso. É o mesmo, só que máis extensa. Sencillamente se trata diso. É a mesmo punto, só que a nosa é máis extensa. Asociacións, veciños e colexios, que son grandes e os grandes afectados de toda esa zona. E nada máis. Procedemos á votación. Votos en contra. Dez votos en contra. Abstencións. 4. Votos a favor. 7. Sí, rexeítase por 10 votos en contra. Procedemos a dar lectura á seguinte moción que é do PP sobre a policía nocturna. Doulle turno de palabra ao Partido Popular. Sí, moi boas noites a todas e a todos. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular entendemos que un pobo de 26.500 habitantes como é o noso non pode estar por máis tempo sin esa quenda nocturna da policía local, como durante moitos anos estivo. Entendemos tamén que non é lóxico culpabilizar nin os técnicos de que non elaboran, que non hai partida orzamentaria, non só o tema das festas. As festas sí que foron un problema, as minifestas, diría eu, por desgracia, non? Claro que foron un problema, pero logo afirmar que, bueno, como un outro gran logro que vai haber turnos voluntarios, pois a nós, dende logo, non nos parece razoable. Sobre todo, non nos parece razoable cando
se está dedicando eses recursos da policía a outras cuestións de dudoso cometido da policía, non? En definitiva, o que propoñemos é que iso que foi provisional, pois esa definitivo, e o acordo que propoñemos é que o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que se tomen as medidas necesarias para que Cangas conte de forma definitiva con patrulla nocturna da Policía Local, pois entendemos que aquela justificación de falla de persoal neste momento pois non é tal. Insistimos, Cangas ten máis de 26.500 habitantes e non pode estar por máis tempo, dende o noso punto de vista, evidentemente, sin esa patrulla nocturna da Policía Local. Comezamos a ronda para Avante. Boa noite. Bueno, dentro do Grupo Municipal de Avante, gustaríanos, antes de nada, de dar o noso posicionamento sobre o punto de acordo da moción do Partido Popular, era tamén solicitar que se, dentro das posibilidades, se é posible facelo ou non, solicitar un informe onde se justifique a necesidade ou non do turno de noite da policía, máis alá da súa necesidade incluso na futura RPT ou na RPT que se debería de estar redactando, e inclusión para evitar, no caso de que sea necesaria, que os turnos teñan que ser voluntarios, porque o problema dos turnos voluntarios é cando deixen a xente querer facelos. Volveríamos ao mesmo problema no caso de que sexa necesario. Nese mesmo informe tamén sería interesante que se analizara todo este tempo que estivemos sin turno de noite, para ver a súa necesidade ou non, se é necesario, sobre todo para que así se justifique. E se as incidencias ou as necesidades, salvo de momentos puntuais, como poden ser as propias festas, ou as navidades, ou o Nadal, ou algúns momentos do verán, durante o resto do ano, se é preciso ou non é preciso. Por agora, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, pois parecenos moi interesante o que acaba de comentar o compañeiro de Avante. Si sería necesario contar con un informe dese tipo, pero tamén é certo que neste pobo de 26.500 habitantes non contar cunha patrulla nocturna resulta, vamos a decirlo así, perigoso para a seguridade cidadá, porque agora mesmo só se conta con unha ou dúas patrullas, creo, da policía, da Garda Civil, que ás veces teñen que atender a outros servizos, e de noite pois surden moitos conflitos. Este verán tivemos o exemplo de moitísimos conflitos que surdiron durante o verán en nocturno e mesmo no inverno. É dicir, toda a temporada Cangas é un pobo moi grande, con moitos habitantes e con moitísimos problemas de seguridade cidadán e de altercados en horas nocturnas, e non contamos con esa policía de noite. Non sei que creemos que, bueno, o informe sería moi interesante, o informe que solicitaba antes, pero sí imos apoiar esta moción porque sí que entendemos que é necesario tomar as medidas necesarias para que Cangas conte de forma definitiva cunha patrulla nocturna da Policía Local. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Boas tardes a todas e a todas. Nos vamos a apoiar a moción. Sí que consideramos que é moi necesaria, sobre todo para que a xente de Cangas se sinta segura, sabendo que hai policía local. Tamén é certo que no momento no que eu era concelleira de persoal, xunto coa alcaldesa, estábamos mirando co apoio xurídico de que maneira poder facelo, ao igual que co interventor e co xefe da policía local, para facelo canto antes, que o pobo de Cangas tuvera a seguridade que necesita. Polo momento, nada máis. Bueno, sei que sempre o que se vota nesta sala é o punto de acordo. E se polo punto de acordo non hai problema, porque sí que vai ter o voto a favor de ACE, pero sí que quero, remarcar certos comentarios que, ao igual que a moción anterior, me pareceron tamén ridiculizar ou poñer en entredito certas actuacións que fai un corpo de policía
neste Concello, co cual creo que me sinto na obrigación, en este caso, de nomear. Primeiro, injustificable é que se culpe os técnicos do Concello de non poder ter patrulla nocturna. Pois non sei a que técnicos do Concello se lle culpabiliza por non ter patrulla nocturna. O único que se dice, e o acaba de corroborar a compañeira do PSOE, é que existe unha negociación do comité con respecto a ese turno de noite e que ten que ter uns trámites para poder levála a cabo. Esa é a realidade. Non se culpabiliza a ningún técnico en concreto porque non exista turno de noite, non? En todo caso, despois se realizan horas extras de algunhas cuestións que pouco teñen que ver co cometido da Policía Local. É bastante atrevido decir eso, é dicir, cando a Policía Local deste Concello ten un turno hasta as 10 da noite e cando certamente teñen unha chamada dun posible incendio, cando teñen unha chamada dun accidente, cando teñen unha chamada dun biogen, dunha violencia doméstica, se quedan, non ven a hora, quédanse. E iso é o motivo polos cuales hai horas extras. Ben? Quédanse a traballar, co cual me parece un pouco a forma de decilo, non? Non se usan as bicicletas na actualidade porque teñen danadas as súas rodas por moitos kilómetros de uso. Volvemos á ironía. Os cochecitos que en menos dun ano dormen apiñados nunha nave do GEA, eu non sei se o recorda, pero acabamos de pasar unha pandemia. Eu creo que a xente se lle esqueceu rápido, non sei, agora xa estamos acostumados todos á mascarilla, non? É dicir, ese proxecto dos cochecitos, como vostedes lle chaman, é un proxecto no que as escolas, con un protocolo da Xunta pero moi restrictivo, fixo que non saíran os nenos desas escolas a poder facer calquer tipo de proxectos fora. Entón, é imposible que se fixeran uso delas, igual que non se fixo uso de moitas outras temas. Protocolo que este ano, por certo, se volve a reiterar por parte da Xunta nas mesmas condicións, pero que os centros de educación deste Concello teñen na súa man como proxecto poder facer uso dese tipo de vila saudable e peonil e uso deses cochecitos, como ustedes chaman, que son cars, por parte desta xente, que son os nenos, ben? Que serían os que tenían que usar. E isto de non se pode criminalizar como se está facendo a xuventude, eu non sei quen o está facendo. É dicir, non se está facendo, simplemente pola miña boca no, e eu teño que recoñecer que non lle escoitei a ninguén desta corporación, o teño que recalcar. O único que se ve na prensa que houve uns altercados uns fins de semana que se tiveron que atallar, pero non se falou de xuventude. Eu creo que hai algúns que pensan que ainda siguen na xuventude e pasan cuarentena, e tamén estaban metidos nos altercados dos fin de semana. Entonces eu creo que ninguén criminalizou a esa xuventude, non? Decir que a negociación dese turno de noite vai por pasar polos orzamentos, ese o que nos trasladan desde intervención. Entón, bueno, igual que se pide un informe de necesidades se o turno de noite é necesario ou non, que eu tamén defendo que o é, eu tamén o defendo que o é, tamén pediría que nese informe se incluya por que en este momento non a podemos poñer, porque parece que é un problema político que non queremos e esa non é a realidade. Decir que, en todo caso, na proposta que se fai por parte do sindicato da policía deste Concello é que eles mesmos, porque aí sí se lle dou a oportunidade de participación ao corpo da policía, é que eles queren un turno rotativo, en eso se basa o voluntariado, non que sexan uns ou sexan outros, sino que a proposta que eles teñen é facer todos o turno de noite, pero en turno rotativo, para poder aclarar. Entón, sí que nos apoiaríamos o punto de acordo, pero quero recalcar que o fondo da moción, bueno, déxame as miñas dúbidas. Turno de palabra para o PP. Sí, bueno, eu creo que non hai ninguna dúbida. Repase vostede as hemerotecas do que dixo públicamente e aí está. O tema do informe do interventor. Parece que non había a policía nocturna porque o interventor non informaba cando, insisto, no orzamento prorrogado, vostede leu que lle interesou, evidentemente, como fai sempre. No orzamento prorrogado do ano 2020, que é o que está en vigor neste momento, hai plazas máis que suficientes para cubrir
ese turno nocturno. Non quero supoñer, supoño que non será certo, de que se está cobrando o plus de nocturnidade aínda a estas alturas. Quero supoñer que non é certo, pero teño eu xa, despois de escoitar as miñas dúbidas. Existe unha praza de inspector, outra praza de inspector, principal e outro inspector, 2 de oficiales, 20, é dicir, que está coberto perfectamente o orzamento para poder levar a cabo esa cuestión. Horas extras? Pois claro que sí, hombre. Os cochecitos, como vostede, como eu digo, pois cantas veces saliron co temporal. E aínda por encima, algunhas das horas extras, e aí están os reparos do señor interventor, en algún caso, non vou a dicir que todas as horas extras eran por isto, evidentemente que non, pero algunhas si foron por sacar a paseo os cochecitos. Mire, o tema da xuventude, que fixeron vostedes en 6 anos por a xuventude? Está claro que nadie dos que estamos aquí eu creo que está de acordo co botellón, pero algunha alternativa teñen os jóvenes neste concello? Cales foron os programas que vostedes fixeron en 6 anos? Ningún. E logo se queixan, justifican a patrulla nocturna polo botellón. E iso é o que me refería eu, porque esta moción si a redactei eu. Polo tanto, hombre, pode estar en acordo ou en desacordo, pode lle gustar máis ou menos, pero vostede fixa as declaracións e aí está recollido nas hemerotecas. E cando queira, senón, o luns non se preocupe, que os teño recopiladas e ya remito. En definitiva, creo que o importante é a vontade de todos, de que Cangas, eu penso, porque claro, cando Tomás fala de que é conveniente facer, bueno, fagan os informes que queiran, pero eu tamén me pregunto, mire, se non hai patrulla nocturna, fai falta ese número de policías que temos agora? Porque ao mellor tamén hai que pedir un informe para eso. Eu creo que, bueno, a policía nocturna é unha das necesidades, é un dos compromisos, creo que de todos que estamos aquí, e, polo tanto, cos informes que queiran, bueno, pero eu creo que é unha necesidade, o pobo de Cangas se o reclama, e non vamos a falar aquí de outras cuestións, de roubos, nin de outras cousas para non alarmar máis a xente. Pero, insisto, gracias aos grupos que van a apoiar a proposta, como se queren deixar ao marxen a introducción, a exposición de motivos, bueno, pero na exposición de motivos, si é certo que con máis ou menos ironía, pero se fai reflexo das palabras que, entre outros, vostede publicou na prensa vendendo como un gran logro. Por certo, vostede fala diso de que o comité, que o sindicato da policía pide entre eles que sean rotativo. Rotativo non ten nada que ver con voluntario. Voluntario é ir a traballar cando un quer. É rotativo cando lle toque. Creo que é unha diferencia bastante considerable. En definitiva, o importante é, se se aproba, pois que se poña en práctica no menor prazo posible. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Moi breve. O Grupo Municipal de Avante vai a apoiar a moción, pero non quita que o noso apoio se neste momento puntual requira tamén da solitude dese informe. Máis que nada porque, bueno, tres intervencións que houve, tres intervencións que se fala de inseguridade, incluso o propoñente fala de que non quere alarmar ou crear unha situación de alarma. Creo que se está logrando eso. Parece que Cangas é unha vila insegura de noite, polas intervencións que escoitei. Parece que a noite de Cangas é perigosísima, que non podes andar pola rúa. Eu creo que fora máis alá de que un pouco vai informe aí. Non temos os datos da realidade do que acontece na noite en Cangas e non está de máis sabelos, porque non é que se queira ou non se queira, igual é a necesidade, e vostede o dixo, igual non é necesaria tanta policía local, igual non é necesario o turno de noite, non o sabemos. Eso un pouco é a cuestión da nosa intervención, máis alá das competencias, máis alá da actitude e máis alá de como se organiza a policía local, ou quen organiza a policía local e en base a que criterios está organizando os turnos, as brigadas e como
se está facendo a día de hoxe, porque se pasou tamén de patrullas de 2 persoas a patrullas de 3, se pasou a patrullas de 4. Hai moitísimas cousas aí que igual tendríamos que entrar a afondar realmente no que está acontecendo dentro dun servizo que seguramente que é necesario, e así o marca incluso a lei, a necesidade dos cupos que ten que haber de policía local por habitantes, pero, bueno, non quita que nos poidamos solicitar todo eso e que se poida poñer tamén o foco de atención nesa situación, non? Eu creo que non Cangas non é unha vila máis perigosa por non ter turno de noite, e si é certo que seguramente o precise para dar tamén atención aos casos no que se corresponda, porque moi probablemente non vai a un turno de 2 persoas ou de 3 vai a xenerar máis ou menos inseguridade na nosa vila, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, vamos a ver, cando falamos da necesidade que pode haber de policía nocturna ou de esa patrulla nocturna, é pola cercanía que teña a policía local coa cidadanía. Esa é a súa función. Son as persoas que están máis cerca, os servizos de seguridade que están máis cerca das persoas e a quenes recurren primeiro, a quenes chaman por teléfono primeiro no caso de acontecer calquer situación. Durante moitos anos aquí en Cangas había 3 turnos, incluída a nocturna. E así debería seguir. O que é necesario si é ter un estudo pormenorizado e planificado e organizado deste servizo. Coincido que é necesario ese informe. Sería moi importante que todos coñecéramos que é o que se está a pasar na Policía Local e como se organiza o servizo e como se planifica. Porque sí que choca, e lle choca a cidadanía que non entendemos e non sabemos como está a desenvolverse esa función, choca ver en situacións, vamos a decirlo así, tranquilas, moitas patrullas na rúa, en situacións onde se requeriría asistencia, non dan topar ninguna. Entón, esa desinformación que temos como veciñanza, sí que é necesario mellor clarificala e poñela pública para que a xente sepa que existen esas patrullas, que existen estes turnos e que está todo planificado e organizado tal e como ten que ser. Nos reiterámonos, imos apoiar a moción porque entendemos que é necesaria esa patrulla, como digo, non é pola seguridade sociedade nin que sea un pobo máis conflictivo que outro, sino para que a xente, a veciñanza, se sinta tranquila porque sabe que conta con persoal máis cercano a quen chamar cando chaman o 30, bueno, xa non lembro o teléfono. No momento que collen o teléfono, levantan, que sepa que alguén lle contesta e que vai a acudir, nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Por parte do Grupo Municipal do PSOE estamos tanto de acordo co Grupo de Avante como do BNG. Solo esperamos que cheguen a un acordo e que a Policía Nocturna chegue canto antes ao Concello de Cangas. Nada máis. Mariano Abad. Levo tempo sin intervir, pero creo que chega un momento que é importante aclarar certas cousas. En primeiro lugar, empezo polo positivo, no sentido de que vexo que hai unha unidade de criterio en todos os grupos municipais por recuperar o turno de noite, nos parece positivo, pero evidentemente hai que preguntarse por que se desmantelou a policía dunha forma tan espectacular, igual que se desmantelou, por exemplo, a Brigada de Obras. E que aproveitar tamén para decir que non se aproveite cada punto para crear o que decía ora Tomás, por exemplo, non? Agora parece que o problema é que se criminaliza a mocidade, non? Ou cando se trata do tema da vivenda, pois decir que en Cangas sin seguridade xurídica non temos urbanístico. Bueno, pois se quere profundizar neses debates, pois simplemente tirar das sentencias do Supremo que cargou actuacións promovidas polo Partido Popular. Entón, cada pau que aguanta a súa vela, vale? Entón, actualmente se fixe un esforzo por recuperar uns números para as patrullas municipais, que efectivamente vamos estar de acordo cos informes pertinentes e o que sexa necesario e co investimento, porque claro, que non vai a ser que logo se nos acuse de despilfarro por ter que incrementar o gasto orzamentario que iso conleva, ou pensades que iso non conleva gasto, claro que sí. Entón, eu creo que cada punto que se toque, como cando o que o PP chama camiño real, pois que non se demonice, por exemplo, o proxecto, eu creo que efectivamente recoñeceuse que ten
un mérito engadido polo recoñecemento que tuvo. Se hai que diferenciar entre o proxecto e a dirección de obra nesa execución, haberá tamén que clarificalo. Nos vamos estar, como fixemos con Síngolo, se hai que revisar proxectos e, efectivamente, salvaguardar determinado tipo de cuestións, perfecto. Pero que eso non se derive a un simple plan de tráfico, que, como dixo alguén, xa figuraba no proxecto. Entón, se hai que revisar, habrá que revisar o que sea necesario. Inda que un pouco na dirección que dixo a alcaldía, que ainda por riba non vai a ter que asumir os costes desa obra na súa totalidade, por exemplo, o Concello. Entón, agardemos que a Diputación, por exemplo, faga o seu traballo e dai sacar conclusións, e que se efectivamente logo hai que consensuar determinado tipo de aspectos, que se consensúen e se clarifiquen. Pero, bueno, volvendo ao tema que se está tratando, por favor, que non se faga demagogia de cada cuestión que se toque aquí para falar de indios e vaqueros, que ao mellor algúns están nesa liña de como, por exemplo, están os norteamericanos tratando os haitianos, non? Pero, bueno, me alegro que polo menos coincidamos na votación todos os grupos, nada máis. Non só comentar que, bueno, fai referencia ao señor Sotelo os orzamentos, que dice que non tiven a ben velos, pois sí, o tiven ben a velos, están aquí, esta é a plantilla da policía. No orzamento do 2020 que se prorroga se recoñecen 24 plazas, temos 20 policías, os outros 4 non é que non se vexan, é que non os temos. Cando se prorrogan os orzamentos, e xa desde o inicio do mandato anterior, con Xosé Manuel como alcalde, se toma a determinación que ante un plan de axuste donde as prazas se tiñan que amortizar, se deixaron de amortizar e se siguen mantendo no orzamento, porque para recuperar ese desmantelamento de plantilla que ten este Concello, digamos que é unha fórmula para que sexa máis sinxela. Ben? Comentando isto, sí que existen unhas plazas vacantes, ben? E neste momento temos 20 axentes. Non hai ningún problema en presentar claramente, transparentemente, como están os turnos. Sí que é certo que se modificaron por veces porque no momento COVID todos os rapaces novos da Policía Local non terminaran na academia, eso lles implicaba non poder estar na rúa na asistencia sós, eso obriga por norma que estean acompañados de determinados compañeiros oficiais e policías, co cal iso fixo que os turnos fosen de unha forma, non? Neste orzamento sí que constan, porque xa lles digo que se quedaron estes vacantes petrificadas aquí, se lle pode chamar así, de 6 compañeiros con un plus de nocturnidade que realmente deducimos que o plus de nocturnidade, porque é o plus específico, e dentro do plus específico neste Concello se contemplan diferentes pluses, non me vou poñer aquí a explicarlo en pormenores, no, pero sí que había, e volvo a recalcar, había 6 compañeros da Policía Local que tiñan turno de noite. No seu momento, o turno de noite foron 6 persoas que optaron a ese turno na oposición de turno de noite, donde se lle recoñece ese complemento digamos que de forma nominativa para que nos entendamos todos. Co cal, a medida que cada un desas persoas se foron xubilando, ese plus non se trasladou a ningún outro compañeiro. Ben? Na actualidade, desa plantilla de 6 persoas que tiñan un turno de noite fixo, marcado e nominativo, somente queda unha persoa. Ben? Unha, se xubilou Víctor en xuño. Queda unha persoa que é exclusivamente o que percibe, obviamente, por dereito como calquer outros complementos de máis compañeiros que hai nesta casa, o único que percibe ese plus, porque xa digo que é nominativo. Todos aqueles compañeiros novos da Policía Local que entraron non perciben ese plus, porque xa digo que non se adquire. É dicir, calquera outra persoa que ten un plus nesta casa, o día que se xubile, a persoa que o sustituya non vai a sustituílo co mesmo salario. E iso nun 90% dos postos que están ocupados neste Concello, porque son pluses que se adquiren ben por antigüedade, por dereitos adquiridos. Entón, iso é o que sucede. Entón, no orzamento se contemplan 24 plazas, son 20, eses pluses que aparecen aquí, pois son cartos que se quedan aquí. Son 80 euros. Bueno, me dice Hemeroteca, a verdade, que non podo estar a todas horas dicíndolle o Faro de Vigo o que dice por min e o que non dice, clarísimamente. Xa yo digo, me vale con que o Comité de Empresa deste Concello sabe perfectamente o que estamos negociando e o Corpo da Policía exactamente igual, co cual non podo estar desmentindo noticias ou non noticias, non? Volvo a repetir,
o Día Internacional sin vehículos cae unha tromba de auga, pero eso, por favor, non me boten a min a culpa tamén, non? É dicir, se nota que o de arriba tampouco está moito do meu lado, pero iso xa me din conta fai tempo. E reitero, comparto a solicitude de informe que fai Avante e acompañado a ese informe creo que é interesante que se poida ver pois eso, que por parte deste goberno non hai ou non interés pola nocturnidade, polo turno de noite, pero quero dicilo e quero que quede claro. A Policía Local non solamente atende en un momento de roubo ou nun momento de criminalización, como se lle puxo nesta moción, a Policía tamén fai outras funcións que, digamos que en turno de noite se quedan un pouco baleiras, e eu volvo a recalcar, é dicir, se fai atención a persoas que se caen solas e viven solas nas súas vivendas, se atende pois a un aviso de incendio, atenden a chamadas de violencia de xénero, entón sería un apoio máis o grupo de emerxencias deste Concello que si fai ese turno de noite, co cual non é que solamente fagan funcións non de criminalización, nese sentido, ou de vandalismo, sino que fan outras tarefas que por parte nosa sí que tamén nos fai votar a favor esta moción. Pero solamente recalco, e eu quero deixar ben claro, que é polo punto de acordo. Pode cerrar a súa moción. Sí, moi brevemente. Señora Portas, que ironía, apoia o estudio técnico do señor Tomás, se encargue o fágao, está dentro da súa competencia. Se tan convencida está, por que non o fai? Bueno, o señor Abalo, pois podemos pensar calquer cousa. Cando queira profundizar, pois profundizamos. Esa teima de que se desmantelou, de que se... Non, hombre, non. O Partido Popular o que fixo foi retirar as plazas que estaban duplicadas. Pero mire, con ser moitos menos, sempre, hasta que chegaron vostedes, hubo turno de noite. Esa é a cruda e dura realidade. Que agora vostedes divaguen con outras cuestións, pois, bueno, poden facelo, evidentemente, porque en iso son expertos. De vender titulares, de outras cuestións, perfecto. Pero logo a realidade é a que é. E a realidade é que Cangas, con 26.500 e algo habitantes, pois non ten turno de noite, a diferencia de casi todos, non coñezo ningún concello de máis de 20.000 habitantes que non teña policía local. Bueno, se hai algúns que si teñen a Policía Nacional, non teñen policía local, entre outras cuestións, porque aquí votaronnos fora. E diso tamén algúns saben moito. Ben, pouco máis. Sí, señora Porter, vostede non conoce a historia de Cangas e por eso non sabe o que pasou coa Policía Nacional en Cangas. Sí, evidentemente, supoño que sí. Pero estamos a falar da Policía Local, que ten outras competencias. Ben, creo que dar as gracias aos grupos que apoian esta moción e nada máis. E espero que se cumpla no menor tempo posible. Pode ser, ese plazo pode ser curto se apoia os orzamentos, señor Sotelo. Vamos proceder á votación. Votos en contra desta moción? Abstencións? Votos a favor? Apróbase esta moción por unanimidade. Punto 6, expediente 5.658, moción do PP sobre o funcionamento deficiente da rede de saneamento. Doulle o turno de palabra ao Partido Popular. Boas noites outra vez. Non sei se hai a intención por parte do grupo de Avante como o mesmo tema de tratalo no mesmo debate ou nun debate distinto. Bueno, Nada, yo informamos o comezo do pleno a alcaldesa e, bueno, como nos comprometemos na xunta de portavoces cando organizamos o pleno, unha vez que se sacanos a moción o que pidieron a xuntanza entre as partes do goberno, oposición e a UTE, e se celebrou esta semana, como nos comprometemos no seu momento, retiramos a moción. Por lo tanto, inda que é a seguinte a vosa, iba a dicir despois na exposición de motivos, pero xa se queda aquí dito e debatiríase nada máis que a vosa moción, que, bueno, que é un poquinho distinta a que nos traíamos como puntos de acordo.
Bueno, pois a moción versa, está claro que versa sobre a situación do saneamento, a situación deste servicio, o tratamento de aguas residuais no municipio de Cangas está sobrepasando todos os límites, e as deficiencias están surdindo de forma continua, vertidos continuos en todas as concas fluviais do Concello, fendas nas vías públicas por rupturas de tuberías que non se reparan, a falta de mantenimento da rede de saneamento está provocando que sexan repetitivas as incidencias, coas graves consecuencias ao medio ambiente. Na desembocadura do río Orsás véñense repetindo vertidos nestes últimos 4 anos, establezco causados porque o bombeo da Alameda Aldán falla e alivia o río. En Vilariño dáse a mesma situación, de forma continua, chegando a ter que pechar a praia de Vilariño en maio deste ano, por problemas de funcionamento do bombeo. Limense e Santa Marta máis do mesmo, en concreto este verán en Santa Marta en 3 datas distintas en menos dun mes, que decir da situación da Praza de Bastos, da praia de Rodeira, e para rematar, quinda que non consta na moción, pois a praia de Menduiña. Está claro que a urxencia que estábamos transmitindo estes anos atrás o Partido Popular para actuar sobre a reparación dos bombeos da rede de saneamento non era tan errado. Vennos a dar a razón, que era unha necesidade básica para o tema. A realidade é que a falta do criterio por parte do Goberno de Cangas sobre esta materia nos últimos anos axudou a acelerar esta situación. Nestes 2 últimos anos se trouxeron a pleno proxectos de concesionarias sobre as actuacións a distintas liñas da rede de saneamento nos bombeos, pero a realidade é que nos últimos meses as incidencias son constantes e sobre todo provocado pola deficiencia situación dos bombeos, pondo en manifesto a situación lamentable de todo. Existe unha opacidade total por parte do Goberno neste asunto, xa que solicitamos en varias ocasións o listado de inversións que se realizaron, as que non se realizaron, as que a empresa cometeu, e a día de hoxe non se nos entregou nada, nin por parte do Concello, nin por parte da empresa. E para rematar, os servicios se atopan na situación que decíamos. E desgraciadamente pode ir a peor. Ese é o que máis nos preocupa. Entón, por todo o anterior, presentamos as seguintes propostas de acordo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a solicitar a Aguas de Galicia a que efectúen un estudio de situación do saneamento e bombeos no noso Concello e medidas a tomar para corrixir a situación. Este punto non é un capricho de Aguas de Galicia, é dicir, a credibilidade da empresa nesta materia, a vostede lle fai informes, pero desgraciadamente pois está polo chan ante a situación reiterada dos fallos e a continuidade no tempo. Entón, creemos que necesitamos dun ente diferente e máis neutral que informe da situación real da rede de saneamento. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a iniciar expedientes informativos nos partidos de Aldán, Vilariño, Limén, Santa Marta, Rodeira, Donón e Menduiña. Neste aspecto, o Grupo Municipal do BNG presenta unha emenda que non sei se é de sustitución ou en engádega, donde solicita que o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a apertura de expedientes sancionadores de ser necesario. Lóxicamente, se solicitamos expedientes informativos e se demostra que hai unha causalidade manifesta sobre eses datos, lóxicamente, iso vai a traer consigo un expediente sancionador a continuación. E, por último, o Pleno da Corporación, dándose esas circunstancias de expediente informativo, expediente sancionador, instar a remitir ditos expedientes á Fiscalía como delitos medioambientais. Entón, eu quero entender que isto é como unha engádaga ao segundo punto e non temos ningún problema en aceptalo. Turno de palabra para o BNG, para que aclare se é unha engádega do segundo punto. Sí, nos poñémolo como emenda ao punto número 3 porque entendíamos que o Pleno da Corporación insta a remitir estes expedientes á Fiscalía como delitos medioambientais no caso de que os consideraran delitos medioambientais. Primeiro, creo que deberíamos abrir os expedientes sancionadores de ser necesarios que ademais que constitúa un motivo dese expediente da empresa e remitilos á Fiscalía. Por eso nos poñémolo como unha emenda de sustitución ao punto número 3. Como engádega para o punto número 2, despois do expediente informativo sancionador, e despois do sancionador, lóxicamente, a Fiscalía. Entón, non creemos conveniente que desaparezca da Fiscalía. Si vostedes o propoñen como engádega ao punto 2, non hai ningún problema. Para sustituir o punto número 3, lóxicamente, non vamos a aceptar. Propoñémolo como engádega, entón.
Comezamos o turno de palabra para avante. Bueno, quedou, para aclarar, quedou como engádega do punto número 2 e o Partido Popular o acepta, vale? Avante. Vale. Boa noite. Como comentaba anteriormente, o noso grupo trae unha moción que atrusemos ao pleno e retiramos porque nos vimos obligados a levar ao pleno porque a presentamos por escrito en agosto, a principios de agosto, que era simplemente unha xuntanza entre a empresa e a corporación municipal para ver que estaba acontecendo e cales eran as posibles solucións dunha forma propositiva en canto se estaba sendo continuamente en prensa acusacións dun lado e do outro ou pseudoacusacións da problemática. Entendíamos que a nosa obriga era intentar chegar a un punto de acordo con todas as partes sentadas. Como esa xuntanza se deu agora, a retiramos do pleno. Dito isto, a moción do Partido Popular tamén trata sobre o mesmo tema e, como dixen antes, vai un poquinho máis alá porque se atrae accións concretas para realizar. Se adianto que o noso grupo vai a apoiar os 3 puntos de acordo e está ben a engádega feita polo BNG tamén para aclarar un poquinho máis esa motivación. Pero creemos que, do mesmo xeito que a nosa moción a retiramos, é necesario tamén explicar cal é a situación e como estamos neste punto, porque aquí, máis alá de buscar culpables, ou se a empresa, ou se tal, a cuestión é cales son as solucións, pero a realidade é bastante dura. A empresa comprometeuse, e así na exposición de motivos tamén se fala, a unha serie de realización dunhas obras e dunhas melloras no saneamento en zonas, de feito, xuntanzas coa empresa nas que se presentou un calendario que incumpliu reiteradamente. Agora mesmo nos din que comezarán as obras do rebombeo de Vilariño, do Rapallo, do Viñal neste mes que ven. Nos dudamos da empresa e estaremos en riba dela e en riba do goberno para que así que se comecen esas obras máis que necesarias antes de que comece a temporada de inverno e de choivas e vai a dificultar moito máis a realización desa obra. Pero tamén é certo que hai unha parte municipal que hai que resolver, que é a recepción das obras afeitas. En concreto hai dúas, unha moito máis importante que evitaría os vertidos que están dando agora mesmo en Donón, que é inexplicable como por parte do goberno e de alguna concelleira se presentou públicamente na prensa esa obra unha vez que estuvo feita, pero realmente agora non está funcionando. Xa van uns cantos meses dunha obra que se aprobou tamén no Concello realizar, que se realizou, que é necesaria coa depuradora de Donón, coa conexión ao saneamento, e a día de hoxe non funciona, e según a empresa, según o Concello, porque non hai un procedimento para recibir esas obras por parte do goberno municipal. Do mesmo pasa co sector terciario na depuradora, que hai unhas obras realizadas, unhas melloras que tampouco están funcionando. Creemos que é necesario tamén que, dunha vez por todas, se busque unha solución a esta situación que se di que é técnica, que non é posible recepcionar as obras porque non existe un procedimento para facelo, unha cuestión que a día de hoxe, despois da reunión, insistimos, é moi difícil de entender para nós, é moi difícil de entender e non se explica realmente que acontece, simplemente decir que non existe un procedimento se falta, faise, e punto, non hai máis. Entonces, creemos tamén que é necesario. É importante esta primeira intervención para situar onde estamos e por que chegamos a este punto. A día de hoxe vanse dar melloras, e é certo que hai uns compromisos tamén por parte da empresa de presentar uns plans de mellora e así agradecemos. E o que digo, e con respecto á moción, é necesario todo o que sean vertidos, é necesario que se fiscalicen e no caso de que exista incumprimentos pola empresa ou a empresa sexa responsable ou haya un delito, pois así se lle dé trámite, se tramiten todas as denuncias que sexan precisas para, polo menos, dar exemplo de que dentro do Concello se fai seguimento máis alá de simplemente abrir un expediente informativo. Por agora, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, vamos a ver. Este tema da rede do saneamento, bombeo, a situación gravísima que nos atopamos neste Concello xa non é de agora, xa non se falou, non se leva falando anos da situación. E cada ano deteriórase máis, cada ano que pasa. Vou lembrar unha moción que presentou o BNG no 2019, en novembro de 2019, donde instábamos a Xunta de Galiza, a Augas de Galiza, a elaboración dun plan de saneamento do Concello de Cangas con medidas e proxectos con melloras na rede e separativos. E tamén quero lembrar que o Partido Popular votou en contra. Instar a Xunta de Augas de Galicia o financiamento e execución dos proxectos necesarios establecidos no plan de saneamento na rede de saneamento separativos do noso Concello. Era o segundo punto desa moción presentada polo BNG.
e tamén se votou en contra. E instar ao Goberno de Cangas a solicitar a asunción por parte da Xunta de Galicia da xestión da EDAR, declarando de interese galego e o financiamento dos investimentos necesarios para a mellora na calidade do servizo. E tamén se votou en contra por parte de algún grupo. Como digo, este tema é reiterativo no tempo. Levamos moitos anos con necesidades na rede, necesidades na EDA, necesidades nos bombeos. O problema tamén ven polos problemas grandísimos que houbo coa licitación e concesión desta última licitación. Esta prórroga de 25 anos, bueno, esta concesión a 25 anos a esta empresa, e que todos son uns problemas que se acumularon durante moitos anos, e mentres a nosa rede sigue sen separativos, a nosa rede vaise deteriorando cada día máis, os bombeos están cada vez peor porque os anos pasan. Digo isto porque imos votar a favor desta moción que presenta o Partido Popular, porque entendemos que xa o BNG leva anos solicitando prácticamente o mesmo. Levamos anos e alegrámonos de que agora vostedes insten ao Goberno Municipal a solicitar a Augas de Galiza que efectúen estudo da situación do saneamento. No seu día, cando nos pedíamos ese plan de saneamento e insistíamos en que Augas de Galicia podería facelo e pode incluso redactar os proxectos necesarios, vostedes votaron en contra. Alegrámonos de que agora, bueno, pois, o incluyan como un primer punto da súa moción, o que noutro momento rechazaron porque viña do BNG. Evidentemente hai que iniciar expedientes informativos e hai que iniciar, por aí a nosa proposta, iniciar expedientes sancionadores de ser necesario, porque o que non se pode é deixar pasar o tempo, non abrir expedientes sancionadores, non abrir expedientes informativos e non facer nada, agardar a que sexa a concesionaria que se execute as obras, agardar a que o Concello recepcione unhas obras que levan rematadas hai anos por uns procedementos administrativos. Sempre estamos agardando e nunca resolvendo. Creo que é hora de resolver. Augas de Galiza, se no seu momento se aprobara esta moción e se trasladara a Augas de Galicia, xa tiñamos redactado un plan de saneamento para o noso Concello, como digo, dende o ano 2019. Estamos no 2021. Agardemos que entre todas e todos tiremos para adiante e poidamos, polo menos, renovar a rede, arranxar os bombeos, requerir de outros organismos máis investimentos porque non chegan os que ten a empresa concesionaria no seu contrato. Todas e todos o sabemos. Necesitaríamos bastantes millóns máis. O galla consigamos de outras administracións. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, eu sobre este tema quedo anodadado porque despois do escándalo de Donón, de Rodeira, de Menduíña, de todo o escándalo que se montou nas playas, aquí non hubo un que dixera: señores, perdonen. Cando foi das dunas, casi nos fusilan. Reprobación, dimisión, sesión, Fiscalía de Medio Ambiente, Fiscalía General del Estado, Seprona, denuncias a tutti fren. Aquí se monta el cirio co pueblo cheo de veraneantes e aquí nadie dixo: esta boca es mía. Aquí lo único que se trataba era de cargarse un gobierno, se cargó, y aquí paz y en el otro lado guerra. Aquí ahora nadie dice: coño, perdonen y punto y pelota. Nadie pidió perdón. E o PSOE se lo obligaba permanentemente a pedir perdón. Y si no, a la calle. El pueblo de Cangas solicita el perdón. ¿Y ahora quién le pide el perdón al pueblo de Cangas por todo lo que pasó en la playa? ¿Quién fue el valiente que dijo: señores, hasta aquí hemos llegado, esto es inasumible? Nadie. Nadie abrió la boca y todo el mundo escondió la mano. Bueno, ahora pasamos ao siguiente. É moi bonito abrir expedientes informativos, mandarlos a la Fiscalía, pero que vamos a mandar os expedientes informativos a Fiscalía, se van a condenar ao Ayuntamiento. Pero si desde o 5 de agosto a cual lle notifica ao Ayuntamiento que hai que recesionar a santa obra de Donón e pasan de todo, e como eso todo,
Y aquí seguimos siempre con lo mismo. Todo que sea de la concesionaria, aquí no se va a recesionar ninguna santa obra. E sempre estaremos o mismo. Que vamos a solucionar? Se se vai a acabar a Jolá, que dito máis, mañán empecen a de Vilariño, Viñal con la outra. E vais a acabar dentro en febrero ou en marzo, e vai a estar sin recesionar hasta o ano siguiente ou hasta o ano 24. E seguirán los mismos problemas e seguiremos con lo mismo. Por ahora nada máis. Turno de palabra de Mariano Avalo. Sí, eu creo que situou moi ben o problema por parte de Mercedes Giraldez cando decía onde nace este problema, porque, por desgracia, Cangas e as súas parroquias siguen soportando esta actuación auténticamente criminal dende hai moito tempo. Xa con Seragua, que foi produto tamén dun matrimonio de conveniencia para entregar o contrato do servizo de agua a unha empresa que evidentemente sabíamos todos para quen traballaba, non foi casualidade. Pero que sigue o problema igual, con Pridesa, con Acciona, con Aqualia, se lle volva a dar o servicio a Aqualia a través dunha UTE, se altera o contrato, pero aínda con eso me parece que o que plantea o Partido Popular non se vamos a secundar totalmente, porque, efectivamente, non benvidos ao posicionamento a recoñecer que hai un problema moi grave, e que, efectivamente, se a empresa, como di o Partido Popular, non ten credibilidade, pois há que facer algo. Que pasa? Que ese algo está claro que ou tes 11 votos como mínimos garantizados para sacar adiante as cousas, ou do contrario, se estamos dicindo que isto non hai por onde collelo, pero ao mesmo tempo sostemos a empresa, a pesar de todo o que se está dicindo, é inviable. Porque, por exemplo, como moi ben apuntaba Pío, ten que acreditarse unha relación entre a causa e o efecto. E nos con que medios técnicos, humanos e profesionales conta este Concello para acreditar todo eso? Se non hai un enseñeiro, por poner un exemplo, ou non temos unha empresa que efectivamente consiga verificar eso. Eu creo que hai que empezar efectivamente a traballar con rigor, e non dicindo que cando se piden informes ou se fan contratacións para poder facer, por exemplo, os expedientes con garantías significa, efectivamente, con un bo asesoramento xurídico, e se se leva adiante determinado tipo de expedientes que sean impulsados e defendidos por unha maioría como mínimo, senón non vamos a ter salida, vale? Porque cítase, por exemplo, o caso da Edade do Non, a mí fai moita gracia, non? O sea que dice, non, é que non se recepcionou a obra, pero, señores, pero se a Edade non tiña que ter a empresa garantizado o seu funcionamento, coa conexión con Viñou sin conexión con Viñou. Ou aquí nos queren facer tontos. No tema de Menduiña, que se está tramitando todos os pasos para que efectivamente eso poda derivar nun expediente informativo e nun expediente sancionador se se acredita esa relación causa-efecto, a empresa alega que é un problema de agua. Bueno, pois eso efectivamente haberá que chegar ata o final con todas as consecuencias, pero con un interés que si pode ser colectivo desta corporación, que non sexa algo que se lle ocurre a unha persona desta corporación de que iso é un desastre de funcionamento. Pero, como se dixo naquela famosa manifestación, a agua non é un negocio. Claro, porque todo o mundo se queixa. Se solicita un enganche, te cobran unha cantidade desorbitada. Hai denuncias respecto do funcionamento, a desentación é notoria. Bueno, pois, que habrá que empezar a definirse por onde entendemos que deben ir as cousas. Siga habendo, eu creo que aí deberíamos facer un esforzo para poñernos de acordo e dar ese apoio público a isto que se está planteando nesta moción, que, insisto, me parece perfecto en eses términos, pois, efectivamente, o sistema terciario non é que non este recepcionado. O problema do sistema terciario é que nos primeiros 6 meses tiña que estar instalado en funcionamento, e non o fan, igual que os 2 millóns de investimento que tiñan que facer. E logo créase unha lenda absolutamente falsa, como que hai algún concelleiro que paraliza o que non estaba interesado nos proxectos. Quere que lle poñen riba da mesa todos os proxectos que foron aprobados, uns executados e outros non, uns que son obras de conservación e mantenimento que a empresa quere cobrar como investimentos. Pero, bueno, eu creo que, igual que ocurriu no caso anterior, eu creo que o positivo é que estamos todas e todos de acordo, se os grupos impulsamos esta iniciativa, seguro que isto avanza moito máis se se ve que hai un apoio unánime. Nada máis, eu invitaré a apoiar a moción
e poñer todos os medios humanos e técnicos para que isto se resolva satisfactoriamente para o Concello e para os veciños e veciñas de Cangas. De momento, nada máis. Turno de palabra para o PP. Bueno, despois destes problemas técnicos, vou intentar contestar un pouco e comentar. Vamos a ver, empezando por a señora Giraldez, fala de que nos votamos en contra unha moción dela no 2019. Eu diríalle que nos, desde o ano 2016, presentamos 7 mocións solicitando a reparación dos bombeos e solicitando que se abriran expedientes ante as deficiencias que se estaban dando, e vostedes votaron en contra desas cuestións en 7 ocasións. Estaba vostede, ademais, como concelleira responsable da área. Non veía necesario, naquel momento, reparar os bombeos, nin veía necesario abrir expedientes sobre esa situación. E vostede votou en contra desas propostas do Partido Popular. Todos podemos estar tirándonos pedras uns a outros, e a realidade é que nos dan a cara a todos nestes momentos, a uns máis e outros menos, porque levamos 6 anos. Aí había un cronograma de inversións. Ese cronograma de inversións se incumpliu totalmente, unha gran parte por parte da empresa, lóxicamente, pero aquí, durante 4 anos, tanto se manifestou por parte da empresa como de algúns concelleiros do goberno anterior que non se aceptaban aprobar os proxectos que presentaba a empresa concesionaria. Esa é a realidade. E agora topámonos co que nos dan a cara. Entonces, sexamos conscientes e asumamos cada un a nosa responsabilidade, que as temos todos uns máis e outros moños. En canto ao PSOE, ainda me escandaliza máis a situación. É dicir, a empresa solicitou, según o PSOE, o 5 de agosto, que se recepcionara polo Concello a obra de Donón, pero que o día 11 de marzo a empresa, a señora alcaldesa, saca unha foto onde se di que está rematada a obra. E por que a empresa tarda 4 meses en entregar esa obra? Porque, lóxicamente, o Concello ten culpa, a señora alcaldesa non ten explicación ninguna que diga que fai 7 meses que a obra estaba rematada e que xa está en funcionamento, e 7 meses despois o Concello non a recepcionara. Algo de responsabilidade terán os gobernantes actuais sobre ese tema. Esa non valen disculpas técnicas, nin administrativas, nin burocráticas. É a realidade, que en 7 meses unha obra que tiña que estar entregada hai que ter a suficiente capacidade de xestión para resolver ese problema en menos tempo. Pero o que nos extraña tamén é que a empresa tarde 4 meses en solicitar. Bueno. Para rematar, o señor Abalo, pois, como sempre, intenta ir atrás, intenta ir a historia, pero sempre no seu beneficio. Citou pois, as empresas que se contratou, e gustaríame que vostede me dixera que goberno e quen estaba no goberno cando se contratou Pridesa para o servicio de saneamento do Concello de Cangas, porque todos temos a nosa parte de culpa. E nesta situación, o que sucedeu nestes meses atrás, teñen que asumir a súa responsabilidade. É dicir, o que citaba antes, non poden pasar 7 meses unha obra que está totalmente rematada, que desde o Concello non se lle dé unha resposta administrativa. É incapacidade de xestión, que iramos ou non. Pode pasar un mes, pode haber tiranteces coa empresa, pero chegar un momento de sentarse na mesa e iso solucionase, porque ao final o único perxudicado de todo isto son todas e todos os veciños. Esa é a realidade. E seguimos así. Aquí, e volvo a repetir, durante 4 anos non se cumpliu o cronograma nunca, de inversións de 3,5 millóns que a empresa estaba obrigada a invertir aquí, e insistímoslo desde o ano 2016, e supostamente, non, realmente, porque se confirmou por parte de algúns concelleiros que formaron parte da legislatura anterior e do goberno anterior, que non se entregaron esas obras porque alguén do Concello dice vostede que é unha lenda, pero a realidade foi esa. En 4 anos se rexeitaron a aprobar os proxectos que presentaba a Qualia. Vamos a ver. Pois, en concreto, o proxecto de Herbello chegou casi ao ano 2017, casi no 2018. E outros proxectos máis. E toda esa situación estuveronse dicindo. Bueno,
a lenda é a realidade. E chegou esta nova legislatura e chegou esta legislatura e de repente apróbase o proxecto de Espírito Santo, o proxecto de Non, o proxecto de Adar, o proxecto de Franco. Apróbanse varios proxectos. Algo cambiou, o que non sei, pero desgraciadamente os 4 anos anteriores foron 4 anos perdidos. Este, máis do mesmo, porque o problema dos bombeos que estaba cando se fixo o proxecto de actuación dos bombeos, que falábamos que con 150.000 euros por un servicio que non só foi a Qualia quen fixo ese estudio de necesidades, con 150.000 euros se reparaban os bombeos. Desgraciadamente, a cifra que se necesita hoxe en día, pois posiblemente se multiplique por 10. Estemos falando de máis d'1 millón de euros para poñer os bombeos en situación real. E volvo a repetir, témonos que poñer todos de acordo para isto, porque o que estamos perxudicando e vai a ir a peor, desgraciadamente, son as veciñas e os veciños de Cangas. Turno de palabra para Abante. Moi ben. Bueno, eu simplemente recalcar un pouco o posicionamento que dixemos antes. Creemos que a responsabilidade a día de hoxe é a de buscar as solucións necesarias para que isto non siga ocorrendo. Nós non estábamos no pasado cando todas as cuestións que estabades falando e eses contratos antigos falades, tampouco estábamos cando se asinou o contrato a 25 anos de agora. A nosa participación política é curta. Nos apoiamos 2 rescisións de contrato, me parece, co contrato actual, non se lograron, quedaron aí. A realidade é que a día de hoxe, e nós o que queremos é un pouco ver para adiante. O problema que temos agora é por parte da UTE, que está incumplindo os seus compromisos, e queremos tamén que hai un problema no goberno de que non se están realizando todas as accións que se deberían facer para mellorar. O que dara non sobra, se dixo aquí moitas veces, pois a depuradora do Non é responsabilidade da UTE de que funcione, perfecto, e sigamos a UTE que poña en marcha a depuradora, que é a súa responsabilidade. Se aquí no pleno aprobamos un proxecto da conexión do saneamento de Donón cara a conexión do saneamento e está feito, e se xamos a UTE que poña en marcha, se é responsabilidade do Concello ou non reaccionar, non sei, a mí se me escapa porque igual administrativamente son máis inexperto e non teño todos os conecementos, pero a realidade a día de hoxe é que hai 2 factores principais, está a empresa e está o Concello. E a realidade é que hai problemas. Se non chegamos a non chegar a acordos, habrá que exixir a todas as partes que fan as que teñen que facer. A nos toca nos exixir, e así o dixemos onte na xuntanza coa empresa, e se lle recalcou, e así o dicimos públicamente tamén, que están incumplindo os seus compromisos, pero tamén entendemos que hai un problema por parte do goberno de que non se está facendo todo o que se debería de facer. Non é cuestión de que non é máis culpable, se foi atrás ou cando foi, simplemente intentemos solucionalo. Seguramente hubo un cambio na liña de traballo nas proposicións, xa non deste mandato co anterior, seguramente durante o último tempo polo que está acontecendo e porque vemos que a realidade é que vai ir a peor. Estamos nunha situación na que a presión, xa non só no período invernal, que cando chove pode estar máis cargado, no período estival e no período vacacional, a carga que tuvo seguramente que soportar a Vila de Cangas este ano foi moito maior que outros anos e por iso tamén se produciron vertidos onde antes non se produciron. Entonces, temos que actuar para que no verán que veña non haya eses desbordamentos. Que se van a dar no inverno? Sabémoslo, seguramente. A capacidade que ten a nosa rede de saneamento é a que é e habrá que mellorala. Pero, polo menos, cando non chove, cando non hai aportes, que teñamos capacidade para poder facer toda esa xestión dos nosos propios residuos. Creemos que é necesario e o reiteramos. A UTE é responsable, pero tamén entendemos que hai unha responsabilidade por parte do goberno en exixir que se cumplan ou exixir que se poñan en marcha aquelas obras que aquí se aprobaron. Non son cuestións que se inventaran, nin foron propostas do goberno no seu momento propio, sino que viñeron ao pleno e se decidiron apoialas aquí. Entonces, a día de hoxe non se explica, nin se está intentando explicar aquí, nin se di cal é o motivo polo cal esas obras non se poñen en marcha. Non estamos dicindo que sea culpa do goberno solo, seguramente a UTE tamén teña culpa, pero busquemos unha solución, traemos solución. E de non ser así, verémonos obligados ao seguinte pleno, polo menos dentro do noso grupo municipal, a traer unha moción con un único punto que é esa, instar o goberno municipal a elaborar un protocolo de recepcionamento de obras e investimentos, porque igual é a única solución que atopamos para que se recepcionen, ter que traer ao pleno do mes que ven unha moción tan insenua como esa que con vontade política se soluciona. Polo resto, nada máis. Turno de BNG. Ben, eu creio que estábamos falando da rede de saneamento.
Bueno, estamos a falar aquí de 50.000 cousas, de pasado, de presente, de futuro, pero a realidade é a que é a rede de saneamento cada vez está peor, hai uns gravísimos problemas na rede de saneamento no separativo de pluviais, hai graves problemas na EDAR, hai graves problemas nas obras que non están en marcha, como é a de Donón, pero que aquí falamos nesta moción de instar e solicitar a Augas de Galicia que se efectúe un estudo da situación de saneamento e bombeo do noso concello. Por iso me refería, señor Pío Millán, á moción esa do 2019, porque, en principio, xa estaría aprobada, ainda que fora cos votos seus en contra, xa estaba aprobado solicitar a Augas de Galiza ese estudo. Me gustaría saber que se fixo por parte do Goberno Municipal desde novembro de 2019 para instar a elaboración dese plan de saneamento do Concello de Cangas con medidas e proxectos na rede. Gustaríame saber se se moveu, se se trasladou a Augas de Galiza e se xa está en marcha, porque ao mellor xa está en marcha e o seu punto xa non é necesario. Pero, bueno, imos apoialo igual por reiterativo, porque entendemos que sí é necesario ese plan de saneamento para todo o Concello. É necesario ese estudo, porque non estamos falando agora dos vertidos puntuais que foron deste verán, sino nin dos vertidos do ano pasado, nin onde hai 10 anos. Estamos falando de que a rede está nun estado moi deplorable, que é necesario facer un estudo completo e que non vai chegar os investimentos que teñamos e o galla poderamos conseguir de outras administracións todos os necesarios. Eso é do que estábamos a falar nesta moción. Piden iniciar expedientes? Perfecto, iniciemos expedientes informativos, completado coa nosa emenda ou engádega de iniciar expedientes sancionadores de ser preciso, estupendo. Pero non nos dediquemos agora a falar de que se a UTE firmou, se a UTE presentou, se a UTE trouxo, se a UTE non trouxo. Vamos a resolver que Augas de Galiza presente ese estudo, abrimos os expedientes que haya que abrir, se hai que trasladalos a Fiscalía xa se estudiará no seu momento, e tiremos para adiante porque o que é necesario é actualizar a rede, sí ou sí. Cada vez é máis antiga e a veciñanza cada vez estará máis pendente de cada mini vertido que poida aparecer. E aí estaremos todas e todos vixiantes. E non é certo que non se denuncien, se denunciaron sempre. Outra cousa que non saias nos medios. Turno de palabra para o PSOE. Pois era para aclararlle, Pío, isto de agosto o couso é a segunda contestación, porque a primeira, que tal como xa informamos en informe de data de 24 de maio nas instalacións da fosa de depurador de Donón, realizáronse obras de reforma con cargo ao plan de inversión recollidas no proxecto de reforma da EDAR de Donón a conexión coa rea de saneamento tal e cual. Esta concesionaria solicitou por escrito a tramitación necesaria para escribir estas novas instalacións á rede municipal de saneamento para poder ser xestionada por a UTE Xestión Cangas. A tal efecto presentou solicitude de recepción das obras por parte do Concello e conseguinte reconocimiento da inversión. Ata o momento da adquisición e posta de servicio da instalación, o tratamento de agua será o mesmo que na situación anterior ás obras. Non será posible evitar o vertido referido na inspección. Se non se recesionan as obras, malo será que as poñan en funcionamento. O mal emblédico que ten esta santa casa, e non escurramos o bulto con as outras cosas e con isto. As obras hai que recesionalas, e se non se recesionan, se están aí, non sirven para nada. É mellor que non se aproben. Non iba a intervir máis porque, en definitiva, estou de acordo con aquelas opinións que, efectivamente, o importante é poñer todos os grupos de acordo para facer as iniciativas que se propoñen na moción, de acordo, pero algunha cuestión hai que puntualizar. Primeiro, desde que se rematou a obra de Donón, eu supoño que existiría a Consellería de Medio Ambiente. Segundo, tamén supoño que a EDAR de Donón non nos pode decir a UTE que non se pode garantizar que siga vertiendo, para que entonces temos unha empresa concesionaria, que é para flipar, non? Eso, concordo co que decía Tomás, que, bueno, que evidentemente eso nos debe levar a ser drásticos nas medidas a tomar, vale? Efectivamente, porque a empresa, ademais, que dice, agora aparecen proxectos. Claro, aparecen proxectos porque había amenaza do expediente de resolución, ou creemos nos Reis Magos. As cousas veñen dadas polo que veñen dadas. Igual que a UTE presentou o proxecto da subconca de Aldán, que era para atacar os problemas de Vilanova ata Vilariño, porque nos encargamos o proxecto a Enxeñería Óptima.
e queríamos realizar ese tal, e entón estaba mirando que non só incumplían, sino que ademais o Concello tomaba iniciativa. Bueno, e podía seguir hasta o infinito, pero en consideración o que xa comentaron outras compañeras e compañeras, vayamos a solucionar o problema. Cumplamos cos puntos de acordo e melloremos a xestión por parte do Concello, que é o que me preocupa a min, porque o da UTE hai un contrato que ten que cumplir, e punto, inde que efectivamente ese contrato sabemos que está viciado por todos lados, pero bueno, ese é outro motivo de outro pleno. Bueno, solamente por alusións e por concretar ben as cousas que se comentan aquí. Por un lado, se fala dos informes non a levar a cabo. Bueno, certamente se han aperturados todos os informes e os expedientes de verquidos, non solamente, e neso coincido completamente con Merche Giraldez, é dicir, que os vertidos que ocasionados este ano non son máis elevados que os anteriores e que os anteriores. Sí que é certo que, bueno, que hai praias, non, como pode ser a de Rodeira, que pode chamar bastante máis a atención, porque está ubicado onde está, na data na que está, non? Pero sí que está os expedientes coñecidos, Augas de Galicia e Sanidade do Goberno teñen coñecemento, en eso se está. E sí que matizar unha cousa, porque a mí sempre me aprenderon que onde hai papeles calan barbas, entón creo que me imaginei que era necesario, me parece unha pena, porque volvo a incidir que me parecen moi importantes os puntos de acordo desta moción, e nós tamén a vamos a apoiar, o deixamos claro, pero creo que a veces simplemente hai que quitar papeles. Bueno, este é o control do expediente da obra de Donón, ben, donde a empresa o 19 de maio solicita un recoñecemento de inversión da obra. Volvo a insistir, o 19 de maio nos pide un recoñecemento de inversión de obra, non a acta de recepción, sino que recoñezamos que é unha inversión. En eso sí que hai que decir que hai uns expedientes que están en mans dos apoios xurídicos deste Concello, igual que para abrir, si cabe, ese posible expediente sancionador, porque hai que decir, se Augas de Galicia dice que o informe que a UTE lle presenta lle vale e que todo é correcto, pois dificilmente vamos a ir a un expediente sancionador, non? Entón, aí hai moitos expedientes que se nos pechan a porta tras os informes finais. E decir que a acta de recepción que presenta a Dirección de Obra da UTE entra o 31 de agosto do 2021. Volvo a recalcalo. Ben? A acta de recepción do EDAR de Donón o presenta a Dirección de Obra, que non ten que presentar, o 31 de agosto do 2021. Se mal non recordo, señor secretario, fai 24 días, non? Eso está no expediente. Saben que poden acceder aos expedientes, cada un de vostedes. Ben? Esa acta de recepción está aquí presente. Certamente non coincide económicamente coa proposta inicial, pero é unha cuestión a debatir, e o podo decir tranquilamente, é dicir, eu non son ingeniera, non son técnica, e desde o 31 de agosto o único que estamos pendientes simplemente que nos confirmen por parte de ingenieros ou técnicos que esa obra está feita de forma correcta, porque sí que en algo ten razón o señor Eugenio González, é que sí que hai por aí un escrito no que se dice que non se van poder evitar os vertidos ao río, non. Entón é algo que nos preocupa e que en todo caso se lle solicita aos técnicos que tras a reunión de outro día lles pedín que por favor o poñan como unha prioridade, que poidan supervisar esa obra antes da acta de recepción, non? Pero, bueno, tamén tenemos que plantexarnos, porque hai que recordar que nos pregos desa empresa se marca exactamente que son inversión e o que non é, non? E, entón, algunha desas obras das que se falan por aquí, ao mellor non son inversión, simplemente son mantemento, un mantemento que non se fixo. Entón, co cual, ao mellor, non poden ir a cargo dese investimento. Quero recalcar que ben certo decía antes Merche Giraldez, é que incluso o plan de investimentos económicamente falando que hai neses pregos non van chegar para subsanar a rede. Entón, en ese aspecto coincidimos todas e todos, co cual, xa digo, nós sí que vamos a apoiar esta moción. Hombre, nos parece un pouco o punto 3 que dice como delito medioambiental. Eu creo que debería ser presunto, sempre todo o mundo é presunto.
pero non é unha cuestión simplemente de forma, é dicir, nós tamén vamos a apoiar esta moción. Teñen disponibilidade de poder entrar en calquera dos expedientes, que sepan que en este momento sobre uns 15 expedientes ou 16 están en mans do equipo xurídico deste Concello con xa informes de Augas de Galicia ou con informes de Sanidade no caso dos verquidos a praias, e esos terán o percorrido que nos permitan eses informes seguir ese percorrido, pero xa lles digo que poden ter acceso a todos eles, non? Nada, simplemente reiterarme que vamos a apoiar a moción, porque realmente aquí hai un problema de verdade de fondo, e é que, bueno, pois temos un armario cheo de roupa, pero a roupa é moi bella, entón cada vez que non la poñemos rompe, co cual temos que valorar que é máis urxente, e ao mellor o que eran prioridades naquel intre non nos son agora. Non temos non solamente os pozos de bombeo teñen un problema, sino que temos quilómetros e quilómetros de rede onde non se dividen pluviais de fecais, e iso pode, supón, en moitísimos dos casos, o desgaste das tuberías, a rotura das mesmas, os verquidos, e aí sí que temos que tomar unha decisión. Para iso se tomou a decisión de facer unha reunión a semana pasada coa UTE. Volveremos a facela non solos noutro momento, se se require de algún tipo de técnico, se me fai chegar a saber e non hai ningún tipo de problema, e reiteraremos, tal como trasladamos á empresa, que nos pasasen o listado das cousas que considerábamos que para eles é o máis imprescindible, e seguiremos traballando nesa comisión non informal, que foi como quixemos chamarlle, para dar unha solución, porque creo que sí que é o importante. Por ese motivo vamos a apoiar. Ben? Damos para pechar. Ben, para rematar unha puntualización ás palabras do señor Abalo, dice que agora justificou que a empresa presenta proxectos porque se lle abriron expedientes de resolución de contrato. Deixame que non tome en serio iso, no sentido de que xa ningunha empresa se toma en serio que se abran expedientes de resolución de contrato e que ao final caduquen, porque iso xa vai o terceiro expediente caducado, e iso o que transmite a empresa é que isto non vai en serio. Para rematar, a situación, creo que estamos todos de acordo, é moi grave, e o que máis nos preocupa é que isto vai a ir a peor durante os meses. Falar de Donón é falar do exemplo perfecto do que provocou chegar a esta situación. Por un lado, a empresa intenta buscar justificacións, e vai facendo, racaneando, buscando a maneira de justificarse, e non fai todo. E, por outro lado, o Concello apóllase nesas justificacións da empresa para non exercer as súas funcións. Porque, por un lado, non aceptan a obra, pero sí aceptan que este vertendo durante 6 meses eso. Hai a capacidade suficiente por parte do Concello para exigirlle á empresa que poña en funcionamento de forma provisional ou en precario esa situación. E non se quiso, ni se fixo. E hai situación. E o que non se lle pode decir aos veciños que durante 6 meses unha administración pública non ten capacidade de xestión para solucionar ese problema. Ese é o exemplo perfecto. Poden enseñar os papeles que sea, pero vostede, como xestora pública, non se pode permitir que esta situación que este vertendo eso a un río durante, pode ser un plazo de un mes, pero estamos falando de 6 meses, unha situación de 6 meses. Estamos falando que aí había unha instalación que ten que estar funcionando ata que empece a nova instalación. Ou quere que abramos a nova instalación para que en vez de que desborden do non, desborden Viñó? Pregunto. E vostede como xestora pública, como xestora, hai 5 denuncias de diferentes organismos reiterados e visitas con persoal deste Concello a ese punto, e donde se dice claramente que non ten nada que ver a obra co verquido, e que ali hai unha instalación previa a obra que ten que funcionar en perfectas condicións. Eso que se lle traslada con Augas de Galicia e con todos os organismos. Me deixa falar? Pode seguir falando? Perdona, alcaldesa, podo seguir falando? Bueno, vostede, como alcaldesa, como máximo responsable desta administración, está me dicindo que non ten capacidade para que en un plazo de 6 meses lle solucione os problemas ás veciñas e os veciños que ten unha administración a súa man para poder exixirlle a empresa, e hai medidas administrativas para poder apretar a empresa. O que pasa é que aquí non se molestou, aquí non se quiso buscar solución. Esta é a realidade. Donón é o exemplo perfecto de a que situación chegamos.
a desfeita con que nos atopamos. Uns pasan por un lado, outros pasan por outro, e chegamos a este punto de desfeita. Esa é a realidade. E vostede decía que se abriron expedientes. Non, se abriron denuncias, expedientes ningún. A día de hoxe non hai ningún expediente informativo aberto. Hai moitas denuncias, tramitados a distintos organismos, pero que é expediente ningún. Te remato, nada máis. Está ben que esta alcaldesa en 6 meses ten que resolver un problema que vostedes non recoñecen na moción que do ano 2018. Ao mellor son superwoman, pero creo que non. Vamos a proceder á votación. Votos en contra da moción? Abstencións? Votos a favor? Sí, unha abstención e o resto son votos a favor. Vale, perfectamente. É que non está, co cual... Vale, perfecto. Procedemos ao seguinte punto, que é o expediente 5615, moción do BNG sobre modificación pode ser, IVTM e punto de recarga. Polo BNG, defenden a súa moción. Ben, boa noite. O Concello de Cangas sumouse ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía, adquirindo, entre outros compromisos, a reducción de emisións de CO2 no Concello en alo menos un 40% ata o ano 2030. Dende o BNG sempre dixemos que concordábamos con esa adhesión, pero agardábamos que non quedara en papel mollado, non? Ben, a reducción de emisións de CO2 pasan por elaborar un plan de mobilidade sostible, iso primeiro, que reduza o transporte motorizado privado en favor do transporte público, pero tamén en implementar unha mobilidade eléctrica que permita articular un modelo de mobilidade sostible e respetuoso co medio ambiente, con beneficios como son a disminución da contaminación atmosférica e acústica e a reducción da dependencia dos combustibles derivados do petróleo e o impulso ás enerxías renovables. Para isto, faise preciso incentivar o emprego de vehículos máis eficientes e de cero emisións, como son os vehículos eléctricos e híbridos, a través de bonificacións no imposto sobre vehículos de tracción mecánica ou tamén coñecido como imposto de rodaxe. Así mesmo tamén facilitar ou promover a instalación de puntos de recarga no Concello, aproveitando tamén liñas de axuda que están actualmente en vigor, como son as que se tramitan dende o INEGA mediante o programa Moves 3. Por lo exposto, dende o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos que están adaptados de acordo co acordado na Comisión Informativa, e paso a ler. Primeiro punto, instar ao Goberno a modificar a ordenanza fiscal introducindo bonificacións para os automóviles eléctricos e para os automóviles híbridos. E, segundo punto, instar ao Goberno a instalar cando menos un punto de recarga de coches eléctricos no noso Concello. Polo de agora, nada máis. Turno de palabra para avante. Boa noite. Nada, pouco que decir ao respecto da moción, imos apoiala. Simplemente, dudamos de que sexa o Concello quen teña que instalar o punto de recarga. Realmente son as propias... Pois claro, non dudamos de como se realizaría a instalación por parte do Concello, que tendría que cobrar o Concello pola recarga, cando hai puntos habilitados, ou os propios concesionarios ou propias empresas están ou teñen esas liñas para poder facelo. Simplemente ese punto non vamos a enmendar nin a correxir, simplemente con que se nos explicara un pouco como funcionaría
estaría máis que nada porque simplemente nos costa entender como sería que o propio Concello instalara o punto de recarga cando creemos que debían ser as propias empresas que venden os coches as que faciliten, porque senón moi dificilmente van a poder facelo, e do resto pouco máis. Apoiaremos a moción de todas formas. Turno de palabra para o PSOE. Pois tampouco nada que dicir da moción, vamos a apoiarla, pero queríamos que alguén nos explicara, Merchi, que nos explicara como se vai a facer e gestionar o punto de recarga dos coches. Bueno, por parte de ACE obviamente non temos nada que engadir a esta proposta do BNG. Sí que, nos queda a dúbida do tipo de bonificación da que se fala aquí, o 75 e o 50, principalmente porque veñen catalogados como por letras neste caso, pero tampouco é un problema engadido. Sí que é certo que, eu quero decir, se apoia esta moción e creemos en esta moción pola parte a que se refire medioambientalmente falando, pero sí que me preocupa, eu creo que ao mellor todos teríamos que en algún momento pensalo e buscalo, o precio que neste momento están adquirindo eses vehículos, co cal a xente da pelle vai ser bastante difícil conseguir un vehículo deste tipo, o cual o que axudamos por un lado creo que o desfacemos polo outro. Turno de palabra para o PP. Boas noites a todos e a todas. O grupo do Partido Popular, disculpad a voz que non teño máis no día de hoxe. Imos tamén apoiar a moción, pensamos que é moi interesante as iniciativas que ratifiquen o compromiso adquirido polo Concello no seu momento o sumarse ao pacto dos alcaldes, fomentar e facilitar hábitos sustentables e respetuosos co medio ambiente por parte dos veciños e veciñas do noso Concello. Temos tamén a mesma dúbida con relación a como se pode xestionar o tema do punto de recarga. Nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, en canto á dúbida de como se pode xestionar o punto de recarga, o certo é que dentro do plan de axudas do INEGA ven recollido como un dos beneficiarios os propios concellos, onde se establecerá tamén ao xeito de xestionar eses puntos de recarga eléctrica. En calquera caso, pode xestionar o Concello o que se comprometería sería a proporcionar a zona de recarga, poderían chegar incluso a instalarse puntos de recarga onde se fixera o pagamento por parte dos propios propietarios e propietarias do vehículo. Pero, no propio regulamento das axudas se pode especificar incluso máis de cal sería o procedimento legal a establecer, porque, de feito, sí que ven recollido as administracións locais como beneficiarios destas axudas. Non sei se queda aclarado de todo, pero podería facerse de diferentes modalidades, sempre cando se cumplan nas bases reguladoras. Nada máis, penso que non había así ninguna dúbida máis. Concordo co tema dos prezos, sí que son vehículos de alto custo, pero, tamén temos que entender que as persoas que dan o paso para esa transición a vehículos de cero emisións, pois tamén se debe de beneficiar de algún xeito. En canto ás bonificacións, por acordo da Comisión Informativa e por suxerencia do secretario, eliminouse as porcentaxes que nun principio se establecían para que se poida dirimir dentro de, con intervención e demais, se poida cumprir a legalidade. Nada máis. Turno de palabra da Avante, non? Turno de palabra do PSOE, non? Digo que temos a datos respecto dos costes de instalación e mantenimento que a mí eu creo que é asequible. Outra cuestión en que habería que profundizar compañeira en ese sentido apunta unha vía, pero, como xa está implantando nalgúns lados e xa hai datos de como se está xestionando, pero que neste momento se está tratando de xestionar esa información, creo que entre todas e todos podemos darlle un impulso se aprobamos ahora esta moción, podemos dar un impulso nese sentido. Nada máis. Turno de palabra do PP. Pode BNG pechar a moción, non?
Bueno, pois logo entón procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por un voto en abstención. E procedemos á última moción do día, que tamén é do BNG, que é corrección de nomenclator das parroquias de Cangas. Defende a moción Iria. Ben, Darbo, Coiro, Aldán, Ío, Cangas. Estes son os topónimos das parroquias do Concello de Cangas. Cando facemos a consulta, bueno, e mesmo cando recibimos o censo electoral, por poñer un exemplo, ou facemos unha consulta no nomenclator tanto da Xunta de Galicia como no Instituto Nacional de Estadística, atopamos que xunto aos topónimos que empregamos todas e todas as veciñas de Cangas, recóllense, entre paréntesis, advocacións religiosas vinculadas ás mesmas. Se ben é certo que a parroquia ten sido unidade de adscripción religiosa, na actualidade configúrase como unha unidade demográfica ou de poboación. En un Estado laico, como establece a Constitución, é contraproducente impoñer oficialmente advocacións a santos nos nomes oficiais. Ademais disto, estas advocacións religiosas non son precisas a efectos de desambiguación, é dicir, diferenciar ou discriminar un lugar doutro, sendo a nomenclatura empregada polas veciñas e veciños as que xa indiquei. Por isto, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia e o Instituto Nacional de Estadística a corrección do nomenclator, retirando os nomes dos santos e outras advocacións dos nomes oficiais das parroquias do seguinte xeito: Aldán, entre paréntesis, San Cibrán, cambiar por Aldán. Cangas, entre paréntesis, Santiago e San Salvador, cambiar por Cangas. Coiro, entre paréntesis, San Salvador, cambiar por Coiro. Darbo, entre paréntesis, Santa María, cambiar por Darbo. E Ío, entre paréntesis, Santo André, cambiar por Ío. Por ahora, nada máis. Turno de palabra para Amante. Nada, moi breve, simplemente, obviamente vamos a apoiar a moción presentada polo BNG. Creo que tamén se comentou na Comisión Informativa, no caso do IO, cambiar por o IO, non por IO, que na documentación creo que na Comisión Informativa xa se aclarou, pero, bueno, como teño tamén o documento da Comisión Informativa e non o do Pleno, simplemente esa puntualización. Polo resto, nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Dende o PSOE, os nomes religiosos das nosas parroquias son parte da cultura e da historia do patrimonio inmaterial do noso pobo. Non entendemos por parte do BNG que queira sacar parte da historia e do patrimonio dos nosos ancestros. A partir desde aquí, que vai pasar? Tamén imos sacar os nomes das rúas e dos barrios de origen religioso da nosa vila? Porque por nomes de origen religioso de rúas e de barrios non é. Nada máis. Palabra a AFE. Bueno, como xa explicou a poñente, na exposición de motivos, estamos nun estado laico, nos guste ou non nos guste. Entón, creo que debemos ser consecuentes con iso. A partir de aí xa, como tramitalo legalmente, pois xa se irá resolvendo, nada máis. Turno de palabra para o PP. Sí, moi boas tardes. Desde o Partido Popular, pois creemos que esta moción é unha moción que, bueno, con todo o respeto, pois presentada. De principio tampouco estamos un pouco nin de acordo, pois, do que se comenta aquí na situación na que ven esta moción, pero sí tamén creemos, como decía o señor Abalo, de que se pode separar o divino do humano. Habría que mirar como, non? Cal sería as circunstancias e a legalidade. De todas maneiras, señora Siraldes, eu creo, sí, xa sei, pero bueno, vou me referir a vostede porque
non é para que despois me conteste, pero senón a vostede por o que eu non son moi aficionado ao Facebook e todo iso. Eu outro día, pois, como iba a levar esta moción, me fixei nos comentarios que facía xente sobre isto. E por que yo digo? Porque a veces creamos problemas onde non os hai. Estou de acordo co PSOE no sentido de que, non no sentido do que acaba de falar ela, que se pode falar, que se pode cambiar, hai que buscar a maneira, hai que ver se é legal, se non é legal, hai que buscar esa maneira. Perfecto. E o que lle comentaba a vostede respondía a moita xente, fijouse a cantidad de xente que en ese momento, pues serían 20, 24, 30, o follón que se montou, digamos, da situación de uns, o que vostede contestaba, ademais. Por iso que digo que parece como buscamos problemas onde non os hai. E agora, actualmente, hai outro tipo de problemas en Cangas, máis urgentes. Non digo que este non sea tamén unha moción que pode presentar calquer partido. Pero eu creo que temos cousas máis importantes, como acabamos de facer, de aprobar todos en pleno, o da UTE, o de intentar solucionar moitos problemas, e vimos con cousas que realmente, eu creo, por que quedou demostrado outro día con vostede, a xente non lle importa ese tipo de cousas. A xente o que lle importa é que lle limpen as aceras, e que, de alguma maneira, eses vertidos que están pasando en Rodeira, en Menduíña, todos, non sucedan. Iso é o que busca a xente. Este tipo de circunstancias, e eu volvo a comentar o avalo, non sei se hai alguma maneira de facelo ou non facelo, ou ir pouco a pouco cambiando, non sei, dentro da legalidade. Ahora mesmo creo que Cangas, por desgracia, ten outro tipo de problemas máis importantes que todo isto. De momento, máis nada. Turno de palabra para Benega. Bueno, aínda que non se me dirixiu a min, vou a contestarlle eu, se mo permite, porque fun a que defendeu a moción, principalmente. Non quere topar problemas, buscamos problemas onde non os hai. O debate sempre bo. E o feito de que se abrise un debate con esta moción, pois significa que, bueno, igual este non é un problema que implique grandes catástrofes nin que implique fame, pero é un problema porque creou debate. O debate... Déixame falar, por favor, porque eu estiven escoitándolle mentre se dirixía a unha compañeira cando sabía que lle iba a contestar eu. Bueno, como decía, está claro que parece que é problemático para algunhas persoas que se cumpla co recollido na Constitución, e é que vivimos nun Estado laico, e nun Estado laico non temos por que dar información religiosa vinculada aos nosos topónimos. E os nosos topónimos son os que son, neste caso, en Cangas. Non levan recollido a vocación religiosa xunto ao nome, senón que ven entre paréntesis como unha información anexa. Concordo con que haberá que estudalo en profundidade, así o transmitiron dende o grupo de goberno, mas está claro que os nosos topónimos, toda a veciñanza de Cangas, ten claro cales son. Non estamos atacando o patrimonio inmaterial do noso concello, porque os nosos topónimos, volvo a repetir, son Aldán, Coiro, Oío, Darbo, Cangas. De acordo? Entón, bueno, non estamos atacando o patrimonio inmaterial do noso concello. A información religiosa vai a seguir proporcionándose no símbolo religioso das parroquias, que son as igresas, que van a manter o seu nome religioso. Son as igresas as que teñen que manter ese nome religioso, e non é a administración a que ten que informar sobre as vocacións religiosas vinculadas aos nosos topónimos. Penso que non me queda nada máis, pero, bueno, os problemas hai moitos. Regularizar situacións tamén é importante hoxe en día. Está claro que se dé esta información no nomenclator nun concello onde non se empregan eses nomes para referirnos ás parroquias, pois non ten moito sentido. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Breve. Non iba a intervir, pero a verdade é que a intervención do Partido Popular me pareceu, a verdade, bastante desafortunada. No xeito de que cualificar de que unha moción presentada por calquer grupo político é máis ou menos importante
polo transformo que teña, pois seguramente non é a moción que máis afecta a nivel directo ás persoas ou a situación que se tope Cangas, pero seguramente en moito tempo é a moción que se presentou a este pleno con maior carácter político e con maior trascendencia que se pode traer. É unha realidade que para min ou para nós, desde o noso grupo tamén, hasta agora, seguramente pasou inadvertida e moi ben polo BNG por traerla tamén esta situación e expoñer unha situación que se estaba dando que a todos nos chegaba, sobre todo na carta censal, unha situación que non teña maior trascendencia, pero, bueno, para as persoas que igual non somos católicas, nin apostólicas, nin románicas, pois tampouco non pasa nada porque se retire. A adquisición religiosa de cada persoa é persoal e me parece moi ben que a administración, así como marca que laica, se desvincule. E por responderlle o PSOE, o Gallá, do mesmo xeito que desapareceron os nomes franquistas e falangistas da Escolexiata e de outras rúas de Cangas, pois seguramente moitos santos e virses terán que ir desaparecendo, porque hai cousas que co paso do tempo van mudando, nada máis. Turno para o PSOE? Para a C? No, efectivamente non se trata de abrir unha polémica gratuitamente, pero resulta obvia que aquí hai uns poderes fáticos cun poder brutal e a pouco que se rasque, claro que vai a saltar un Cristo, nunca mellor dito, monumental. Pero bueno, tampouco, entonces, nós, pola nosa parte, se isto non é tan trascendental, tampouco lle botemos máis leña ao lume. Volvo a reiterar, a laicidade hai que respetala hasta as últimas consecuencias, porque, ademais, é incluso unha expresión non só, ya que isto sea políticamente incorrecto, culturalmente é algo inevitable, se queremos avanzar, claro, nada máis. Turno de palabra para o PP. Primeiro, Tomás, con todo o respeto, non quise de alguma maneira decir que calquer moción que se presenta aquí de calquer partido político non teña dereito a que sea máis importante ou menos importante. Todas son importantes, está claro. Neste caso, ahora mismo, acaba de falar o señor Abalo, é certo que, de alguma maneira, pouco a pouco, isto podería ir cambiando, como acaba de decir tamén, bueno, as circunstancias, o día a día, o reunirse, o falar, se podrá dar ese tipo de cousas ou non. Está claro que non vamos a facer tampouco agora un tremendo aquí, unha tremenda guerra por algo que tampouco ven. En todo caso, nós vamos a votar en contra, creo que non é unha cousa ahora mismo trascendental para Cangas, hai outras máis importantes, en todo caso, pois, pouco a pouco ir falando e se verá. Pecha de intervención o BNG. Ben, hai moitas cousas trascendentais que ás veces se queren tapar. É trascendental tamén, ou ten moita importancia, que vayamos evolucionando e que vayamos facendo noso ese estado laico, do que moitas veces se presume, pero que non efectivizamos todas as veces que deberíamos. Podería poñer moitos exemplos máis que hai que ir nos que hai que ir camiñando cara a ese estado laico. Pero, bueno, centrándonos nisto, eu, sinceramente, entendía, a mí sorprendeume, os debates sempre son bons, porque non é crear problemas, crear un debate sempre axuda para ir evolucionando e para ir adquirindo novas situacións no noso entorno. Non vou afondar así moito máis, simplemente que, bueno, que gustaríame que quedase ben claro que os topónimos que empregamos todas e todos e os topónimos das parroquias de Cangas son Aldán, Cangas, Coiro, Oío e Dargo. Quero que quede claro porque moléstame moitísimo esas afirmacións de que se ataca o patrimonio inmaterial. O patrimonio inmaterial son os topónimos, e os topónimos son os que acabo de decir. A religión entra dentro da vida íntima de cada persoa, non forma parte da oficialidade do noso Estado, afortunadamente, vale? Entón, bueno, nada máis, remato. Procedemos á súa votación. Votos en contra. Once votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Sí, 8 a prol e unha abstención.
Claro. Queda en contra. Queda rexeitada, non? Con 11 votos en contra. Procedemos á actividade de control, obviamente a lectura. Punto 10, dación de conta de axudas concedidas pola Deputación Provincial de Pontevedra con cargos plan do Concello 2021, liña 1 de investimentos. Dación de conta de resolucións da Alcaldía dictadas entre o 26 de xullo e o 19 de setembro. Dación de conta dos informes de reparo de intervención segunda base de execución número 38 do Orzamento Municipal. Dación de conta de liñas fundamentais do Orzamento 2022 e dación de conta do contrato de póliza de préstamo do Banco Sabadell sustituindo o préstamo FFPP o abeiro do disposto na disposición 108 da Lei 11/2020. Procedemos a rogos e preguntas. Por parte do BNG. Sí, teño 3 preguntas para facer. Vamos a ver, o BNG vende coñecer que se adiaron as actividades do programa de deporte escolar. Así se avisou e se trasladou ás asociacións de nais e pais dos centros de ensino. Queríamos coñecer cales son as razóns para que este programa este adiado e cando teñen pensado activar esta actividade. Esa actividade se vai levar a cabo, simplemente está adiada por un problema de espazo. As AMPAs tiveron que facer unha regulación, a Xunta nos volve a meter nos centros educativos o mesmo protocolo COVID co ano pasado, e iso fixo complicado algunhas horas que fosen compatibles entre o horario disponible das AMPAs e o horario disponible dos clubes. Pero en cuestión, creemos que sinceramente en cuestión dun mes ou así pode estar funcionando. Están colgadas algunhas datas e o que non se quere empezar con uns sino con outros, pola demanda que hai dos diferentes centros. Entendo que sería, entón, en cuestión dun mes, non? Ben, teño unha segunda pregunta, pero... Sí, comentar simplemente que se nos faleceu un dos conserxes neste mes, que outro mes, que outro conserxo temos de baixa e posiblemente esa baixa vai ser unha baixa de longa duración. Neste intre, pendente el de rematar vacacións, que como todos sabemos teñen dereito xa a desfrutalas polos tipos de contratos que teñen aquí, entón sobre o 5 ou 6 de outubro temos xa estarán todos reincorporados. Perdón. Disculpadme porque así solto todas as preguntas e despois que dixera que tiña varias preguntas. Respecto ao programa do Plan Madruga e Comedores escolares, sabemos que agora mesmo estamos prórroga tras prórroga, non? E que en breve rematará o prazo de presentación de ofertas da última licitación, que dan xa, creo, uns días, nada máis. Cando non as alternativa de prórroga destes programas, de non haber unha adxudicación nestes servizos, xa que poida quedar deserto, que medidas ten pensado o Concello de Cangas para adoptar, para dar resposta ás necesidades e demandas das nais e pais que precisan deste tipo de medidas de conciliación? En un principio a nova licitación ven por moito máis elevado precio saiu que a anterior e realmente esperamos que non quede deserta, pero iso, sabemos que non é un mecanismo posto na nosa man. En todo caso, actuaremos en cubrir esa deficiencia porque a xente non se vai quedar, os nenos non se van a quedar sen comedor. E, por certo, non é Plan Madruga, é comedor. Vamos a ver, que medidas están adoptadas no caso de que pasase iso? É o que preguntan os pais e nais. No caso de que quede deserta esa adxudicación e non poida haber máis prórrogas, porque creo que legalmente hai un tope máximo de prórrogas, que é o que pode pasar? Pode ir a un contrato menor cunha empresa. Digo que igualmente, xa lles digo, está a punto de rematar, non sei se se presentou algunha oferta, e sí que non, porque as cousas non as suelo ver antes de rematar o prazo. Pero, o prego coñecen as familias, ou al menos a Federación de AMPAs que traballou o prego neste Concello. Ben, a miña última pregunta é saber en que punto está a tramitación da desafectación dos terreos do GEA e a súa contorna. Vamos a ver, a BNG presentou unha serie de preguntas no Parlamento Español a través do noso deputado Néstor Rego. Esas preguntas foron presentadas en suyo, donde se trasladaba que en que fase se atopaba o expediente para a desafectación das denominadas nades do GEA,
recibiuse, se recibira xa o informe do Ministerio de Facenda que supostamente estaba pendente, cando se estimaba o Ministerio e o Servicio Provincial de Costas que estaría concluído o expediente. Esta serie de preguntas que realizou Néstor Rego recibiron unha resposta o día 20, o sea, fai nada, fai 4 días, e a resposta é que en relación coa pregunta de referencia se informa que non hai constancia na Dirección Xeral de Patrimonio do Estado de ningunha solicitude de desafectación dos terreos polos que se interesa. Por lo tanto, queremos preguntar, visto esta resposta, que nos fai dubidar todas as afirmacións e anuncios públicos que se fixeron por parte da Alcaldía en outros momentos, no 2019 e 2020, en que punto está a tramitación desta desafectación. Se nos poden contestar por escrito, pois moitísimo mellor, porque imagino que será un expediente moi Sí, no, é que además prefiro contestarlle por escrito, porque a mí tamén me gustaría recibir esa resposta, porque a videoconferencia con Madrid que tiven antes donte non di eso. O expediente está en Madrid do ano 2018, vostede formaba parte dese goberno, teñen acceso a ese expediente, e lle prometo que non podo irme moito máis alá desa reunión que tivemos, pero se falou dese expediente, vemos unha reunión con Madrid esta semana, donde se falou e xa claro que ese expediente desde o ano 2018. Por iso me parece sorprendente, ¿no?, que lle contestaran eso. Igualmente, por iso lle digo, me gustaría saber quen é o que asina dicindo que non existe ese expediente. Sí, non hai ningún problema. Eu trasladolle copia da resposta que acabamos de recibir para que teñan, polo menos, información do que está pasando aquí. Dúas preguntas. A primeira en relación ao punto 13 da orde do día do pleno de hoxe. Un decreto da Alcaldía no que se aproban as liñas fundamentais do Orzamento 2022, é unha cuestión, entendo, de trámite para enviar á Administración do Estado, pero que ao mesmo tempo se di que a situación actual é presumiblemente que sexa preciso seguir en situación de prórroga orzamentaria no próximo exercicio. Entón, preguntar un pouco a que se debe esta situación e se realmente xa contades con continuar no ano 2022 traballando cun orzamento prorrogado do 2020. A outra pregunta en relación á adxudicación do contrato das luces LED, saber en que punto está, porque os tempos eran moi apremiantes. No seu momento falábamos de principios do mes de outubro e non supemos nada máis do tema. Sobre o primeiro, é un informe que realiza o interventor e considera que debe ser conservador. Entón, así me traslada que simplemente se ten que dar traslado e que el prefire poñelo así. Eu mesma lle fixen a mesma pregunta e me dice que prefire mantelo presumiblemente como prórroga e, si conseguimos o acordo, pero por dirección de intervención que determina poñelo así, por cuestión de plazo, e non teño ningún tipo de problema. E en cuestión da adxudicación, temos esta semana o informe do sobre A e a mesa de contratación a semana que ven para os seguintes sobres. Vostede me ten pinta de que este asesorada a miña imagen. Non teño constancia, me parece... lle contesto, yo digo claramente, primeiro non controlo todos os contratos que ten este Concello, eso son moitísimos, de todo, pero non teño constancia deso. Non, para nada. Reparo das facturas, xa falamos do reparo das facturas tamén da policía. Bien. Estou preguntando se o Concello de Cangas ten algún contrato con alguna ou algunhas empresas que asesoren a imaxe da Alcaldía. No. No. O Grupo Municipal do Partido Popular
Na reunión que tivemos esta semana, a empresa recoñeceu aquí, se quero recordar, que a inversión, incluído o Viñal, que ainda non se fixo, está en torno aos 2 millóns, pero sí que é certo que necesitan concretar eso en base a que plan, ou recordamos na... E estamos dicindo... Quería preguntar pola situación da licitación da piscina municipal o que se este facendo para solventar o modelo de xestión, se vai a convocar a comisión de estudo que no seu momento se falou, ou que actividade se vai facer nese sentido. Outra pregunta era sobre os puntos de recoller aceite doméstico. Hai bastantes queixas de que non se está recollendo e quería coñecer, por un lado, a situación administrativa da empresa que está prestando ese servizo, saber se vai tomar algún tipo de actuación para solventar as deficiencias no servizo. En todo caso, se queres, del dous a piscina e o do aceite, como sabemos que son, bueno, pues dous expedientes un pouco lle farei chegar por escrito, porque coa piscina se está con diferentes informes e auditorías que poidan coñecelas e pedir se queren hacer os expedientes sin ningún tipo de problema. Sí, é que está pendiente un par de informes da situación para poder convocarnos justamente a esa comisión. É dicir, este expediente non foi un expediente que se tramitara da miña man. Nun principio, esta semana se pediu un novo contedor e se colocou onde se nos solicitou, na zona máis de Aldán, pero non tiñamos aviso de que non se estean recollendo, co cual se verá, se lle pasarei tamén acceso a ese expediente administrativo. Nada, unha pregunta e un rogo. A pregunta vai en relación coa mancomunidade. Bueno, creo que recentemente se baremou o expediente para a adjudicación da persoa que vai a ser a xerencia. Creo que ganou unha rapaza, creo que nos saliu publicado o seu documento onte. Pero a pregunta vai en respecto ao servicio de recollida do lixo, tratamento dos residuos, pero creo que o contrato remata agora en novembro. E na situación na que nos atopamos, si hai algún tipo de avance ou demais, porque, bueno, a situación creo que é evidente para todas e para todos, é caótica no Concello dende que hubo ese problema co contrato, xa se falou aquí máis dunha vez, e para saber en que situación está. E logo o rogo vai con referencia, bueno, me imagino que instar a Xunta de Galicia, neste caso, sobre todo na limpeza das beiras rúas da 315, porque hai tramos nos que literalmente tens que andar pola estrada, sobre todo na zona da Reta do Conde para arriba, hai uns tramos aí, que non sei se é responsabilidade da Xunta ou responsabilidade dos propietarios da parte de arriba da finca do Conde, bueno, da parte de Vista Alegre, pero ainda así o tramo tamén que venden de Darbo para cá, hai uns tramos nos que se limparon porque estuveron limpando a recollida de augas, pero os tramos anteriores e posteriores de aí, non da parte de arriba da barreira, non, bueno, que está, calquera que pase por esa beira rúa é intratable, como está. Simplemente o rogo de que se traslade ou se faga a posibilidade de limpeza, porque sí que son beiras rúas que son bastante transitadas. Bueno, sobre o expediente de recollida do lixo, vou trasladarei por escrito, vou falar coa mancomunidade. Sí que é certo que na última reunión, pois eso, estaba da xerencia un
un pouco avanzado, sí que estaba máis dificultado as bases dese contrato ponte, sí que estaba un pouco retrasado, se nos traslada por parte da presidencia da Mancomunidade, pero farei a pregunta e la fago chegar. E sobre o rogo da Xunta de Galicia, sí que temos que decir que se mandou unha carta tanto a Xunta como a Deputación por diferentes beirarrúas, incluso tamén, pois eso, do Gordo hacia arriba na zona da Pedreira, esa tamén no medio da beirarrúa, e das dúas que se enviaron en cuestión de un par de meses non houve resposta, pero reiteramos a petición. Sendo as 11 damos rematada a sesión plenaria.